Ben, boas tardes a todos e a todas. Vamos dar comezo a esta sesión ordinaria do Pleno da Corporación do xoves 29 de febreiro de 2024. O primeiro punto da orde do día, como é habitual, correspóndese coa aprobación das diversas actas que están pendentes da súa ratificación. En primeiro lugar, sería a aprobación da acta número 1/2024 do Pleno en sesión extraordinaria do 22 de xaneiro de 2024. Non sei se hai algunha consideración sobre a acta. Pasamos á votación. Votos a favor da acta. Queda aprobada por unanimidade. A seguinte é a acta número 2/2024 do Pleno en sesión ordinaria do 25 de xaneiro de 2024. Algunha consideración sobre a mesma? Pasamos a votar. Votos a favor da acta. Queda aprobada por unanimidade. E, por último, a aprobación da acta número 3/2024 do Pleno en sesión extraordinaria urxente do 7 de febreiro de 2024. Algunha consideración? Pasamos a votar. Votos a favor da acta. Queda aprobada por unanimidade. O segundo punto da orden do día é a delegación da competencia. Se procede para adxudicar 4 licencias de autoturismo para a prestación do servizo de vehículos de aluguer taxi no Concello de Rianxo. Como saben, o Pleno da Corporación, con data de 30 de novembro de 2023, aprobou incoar o expediente para aprobar os pregos para a adxudicación en concorrencia de 4 licencias de autoturismo para a prestación do servizo de vehículos de aluguer por procedimento aberto e concurso. O mesmo foi publicado no Boletín Oficial da Provincia número 239 de 18 de decembro de 2023, abríndose un plazo de presentación de proposicións por 20 días. A partir de aí, presentáronse en prazo as seguintes ofertas: a de Juan José Ordóñez Patiño, a de María Casal Suárez, a de José Ángel Moares Collaso, a de Miguel Sespón López, a de Jorge Rubio Collaso e a de José Romar Gerpe. A mesa de contratación, celebrada o 23 de xaneiro de 2024, acordou excluir do procedimento o licitador José Romar Gerpe por non cumprir a oferta presentada co establecido nas indicadas cláusulas 8.3 e 9 do prego administrativo que rexe a licitación. Pola contra, sí que se admitiron aos licitadores Juan José Ordóñez Patiño, María Casal Suárez, José Ángel Moares Collaso, Miguel Sespón López e Jorge Rubio Collaso. A partir de aí, o 29 de xaneiro de 2024, tivo lugar o acto público de apertura do sobre B, previamente anunciado, a partir do cal se dou conta das ofertas económicas e das outras proposicións que cada un destes licitadores facían e que poden ver na táboa. En vista das mesmas, clasificouse as ofertas na orden que segue: Juan José Ordóñez Patiño, con 12 puntos, José Ángel Moares Collaso, con 7,13 puntos, Miguel José Sespón López, con 7 puntos, María Casal Suárez, con 6 puntos, e Jorge Rubio Collaso, con 5 puntos. Así as cousas, propónse adxudicar esas 4 licencias de autoturismo para a prestación do servizo de vehículos de aluguer taxi no Concello de Rianxo aos 4 primeiros licitadores segundo a orden que antes dixen. Agora o que procede é remitir a proposta de adxudicación á Dirección Xeral de Mobilidade para que informe se se cumpriu con todos os prazos preceptivos no procedimento e, finalmente, para adxudicar as licencias. Dado que cada un dos licitadores vai presentando a documentación que se lle require, que previamente se comprometeu a presentar, segundo vai dispoñendo dos medios e da propia documentación, o que se pretende é tamén que a alcaldía, se o pleno delega, poida ir xa adxudicando cada unha das licencias sin ter que ir convocando un pleno a medida que se vai entendo as licencias. E a urxencia ben motivada fundamentalmente porque pola disponibilidade dos vehículos. En algún dos casos, os licitadores teñen manifestado ben dificultades para atopar os vehículos ou para manter un compromiso coas empresas para adquirilo, ou incluso en algúns casos certa urxencia para tamén que os vehículos que se pretenden
a escribir ao servicio que non alcanzan os períodos que se fixaron nos pregos para xa non poder entrar, non? Por toda esta serie de cuestións, o que se propón é delegar na alcaldía esa adxudicación, que será, bueno, pois a que teñen aí, esas 4 licencias para eses 4 licitadores en función desas puntuacións referidas, e non ter que convocar un seguinte pleno extraordinario seguramente para facer esa adxudicación a medida que foran entrando, para que cada un deles non se virá afectado por retrasos ou non retrasos nas adxudicacións, porque tardaran máis ou menos os informes da Dirección Xeral, ou porque nós mesmos tamén no procedimento dilatáramos máis do que convén, non? Esa é a proposta. Por tanto, doulle a palabra aos grupos. BNG. Boas tardes á corporación, ao público existente e a xente que nos ve desde as redes. Nós estamos de acordo en darlle axilidade ao trámite para que empecen a traballar canto antes mellor. Foi aprobada xa por pleno, entonces daquela xa puxamos as nosas cuestións nas que non estábamos de acordo, pero foi aprobada por maioría, entonces o que debemos facer que siga o curso, entonces votaremos a favor. Moi ben, moitas grazas. Partido Popular. Boas tardes a todos os presentes e aos que nos ven polas redes. No Partido Popular consideramos que esa decisión pode ser adoptada aquí en pleno. É unha facultad que temos e non estamos por labor de delegar a función esta na alcaldía. Entendemos que a dinámica que se está levando hasta ahora pola parte do Goberno é convocar plenos extraordinarios con menos motivos que estas cuestións. O sea, non vemos impedimento para que se proceda a convocar máis plenos, e esta facultade que ten este equipo, pois que o siga tendo sin delegar esta función. Moitas gracias. Partido Socialista. Boas tardes a todos e a todos os presentes e a xente que nos ve a través do canal de YouTube. O noso voto é favorable, estamos de acordo en que se faga delegación na Xunta de Goberno local, se agiliza os procesos e así podemos ter o servicio canto antes. Moitas gracias. Reunión Común. Gracias, alcalde. Boas tardes a todos e a todas. Co obxectivo de axilizar os trámites, por Rianxo en Común votará a favor. Moi ben, moitas grazas. Antes de votar a proposta debemos tamén votar a urxencia da mesma, dado que non foi informada, como saben. Habrá que facelo tamén nas seguintes todas do pleno de hoxe. En todo caso, sí que teño que sinalar, non me queda outra que afear absolutamente o manifestado polo Partido Popular. Non se trata de quitar competencias a este pleno, trátase de que o pleno, que as súas competencias as delegue no outro órgano deste Consello para executar o que aquí se di que se vai executar con total transparencia, sin ningún tipo de ocultismo. Decía que nos veíamos obrigados a convocar outro pleno extraordinario porque non sería este grupo de goberno o que condicionara que algún dos posibles licitadores quedara fora dese proceso por esperar ao pleno ordinario. Nós non o faríamos. Nós faríamos un pleno extraordinario para garantizar que todos chegarían a tempo. Vostedes o que están facendo sería, en todo caso, obrigar que eso tuvera que ser así, facer máis trámite administrativo e poñer en risco a adxudicación de algunha das licencias polos motivos que eu expuxen. Por tanto, non se trata de quitar competencias, trátase de facultar ao pleno para que as exerza e para que as delegue en quen considere, pero cada un, evidentemente, vota o que estima oportuno. Votamos primeiro a urxencia, votos a favor da urxencia, por unanimidade, votos a favor da proposta, Rianxo en Común, Partido Socialista, BNG e abstencións, votos en contra da proposta, as do Partido Popular. Moi ben, moitas grazas. Pasamos ao seguinte punto do orden do día, que é a proposta de nomeamento de fillos predilectos do Consello de Rianxo a Maruxa Miguéns e Xosé Romero, os gaiteiros, os Rosales de Asados. Dou a palabra ao BNG, dado que foi o grupo que fixo esta proposta. No primeiro, na orden do día que nos achegaron desde o Concello, notamos que falta un dos textos que achegamos. Hai un erro no Concello. Falta un texto da Directiva de Igualdade de Música Galega, presentado por José Luís do Pico.
axuntámolo o día que metemos a moción. Na orden do día non aparece, todo gustaríanos que se engadira. Cando nós a principios de xaneiro presentamos esta moción, falamos con toda a corporación e xa dixemos que nós non queríamos protagonismo. O protagonismo é para Rosales, para Xosé, mas para Maruxa. Por eso, daquela, fixémolo, como se suele decir, en secreto, fora de detalle de publicidade, porque buscábamos a máxima repercusión para eles. Buscamos o apoio da familia, buscamos o apoio de volvelos, porque temos aquí, por exemplo, da Asociación de Gaiteiras e Gaiteiros, membros da directiva da Irmandade da Música Galega, dos escritores como José Santos, de Río de Anxo, unha serie de grupos que nos apoiaron e consideran como nós que é de xustiza e é unha honra que tanto Maruxa como Xosé a título póstumo sean nomeados fillos e fillas predilectos. Compre salientar as achegas a cultura e a música do país as realizadas polos nosos músicos e músicas populares e ao fronte de todos irían Xosé e Maruxa. Os Rosales, parexa musical que levaran por todo o mundo os sons do país e o nome da parroquia de Asados, autoros, entre outros, de pezas inesquecibles como a Camposa, Xosé Romero, nunca se guardaron para eles a súa arte musical. Encargáronse de transmitir as novas xeracións, fundando diferentes agrupacións, como a do Centro Cultural Simón Barrera de Asados, a la Linga de Muros, ou ollando as cercas de Isorna. Destas enseñanzas dan boa prova o actuar Grupo Río de Anxo, que recolle todo ese sabor herdo do seu enxebre. Gustaríame tamén, para ser breve, ler unhas palabras dos textos da Asociación de Gaiteiras e Gaiteiros, no que eles expresan: Xosé foise no verán do 2021, marchouse o gaiteiro máis creativo da súa xeración. Foi un visionario da música tradicional, un home loitador, tanto para sacar adiante a súa familia como para loitar pola edificación da súa cultura. Era dos que entendía que para que os da fora valorasen o noso, o primeiro en darlle valor debían ser os autóctonos, o do noso país. Durante anos, co Rosales animou corredoiras, quinteiros, foliadas, grandes escenarios e todo o que se lle puxo por diante. Foi, como por casualidades do destino, metendo a súa adorada muller na formación, un mundo de homes, donde de súpeto un grupo de gaiteiros a tiña ela, a Maruxa. Xosé foi quen de ver que con pezas cantadas por unha muller facía de Rosales o grupo perfecto. Un doce para as todas as comisións de festas do momento, que, como ele contou moitas veces, facían cola na súa casa para contratarlos tempada tras tempada. Maruxa, sin era sabelo, fixo moito pola nosa música, xa non só aportando o seu arte no grupo, sino abrindo camiño para moitas mulleres que viñeron detrás. Foi e é unha feminista empoderada, unha das que non temen a nada. Loitou por ela, por Xosé, polos seus fillos, polo seu grupo, e sobre todo por todas as que viñeron detrás, as que veñen e as que virán. Grazas a ela, moitas nenas e nenos teñen un espello onde mirarse e teñen moito camiño andado. O compañeiro do Pico, como representante da Irmandade da Música Galega, dinos que os Rosales, localizados na freguesía de Rexea de Asados, con esta formación desenvolveron toda a súa creatividade artística, compoñendo pezas para a gaita de foles, baseadas en ritmos e motivos tradicionales, as quais acrecentan novas melodías, deseños rímicos moi elaborados e unha forte dose de divertidismo. Os seus discos, Lembrando e Foliadas en Pedro de Vilas, son un monumento rianxo, con numerosas diferencias nos nomes das pezas a toponimia local, espacio natural das innumerables alboradas que o grupo protagonizou. Así tamén destacou Xosé como mestre de gaita, rigoroso e eficaz, tendo como alumnos destacados a seus propios descendentes, Pepe, Mario e Sandra, e os actuais integrantes do grupo de gaitas de foles Río de Anxo. Maruxa contribuiu co seu toque de bombo para o grupo, máis acima de todo, coa súa voz icónica, natural e poderosa, tornándose a voz emblemática do folclore rianxeiro.
Maruxa aprendeu a cantar nos turreiros de Traba, no Araño, donde os mozos e mozas enfrentados tocaban a pandeireta e cantaban o desafío. Con os Rosales, ela exercía de gaiteira nos carredoiras, no atrio das procesións, mas era encima do palco que exhibía todo o seu papel de diva absoluta. Xosé Comoso Santos. Outro dos méritos de Xosé e de Maruxa foi o seu talante innovador que propiciou un antes e despois na evolución da música tradicional galega. Dicía el que antes os fabricantes non coidaban a técnica de construcción de gaitas. Eu daballe instruccións de como as quería, pero ainda así, ata que din con Antón Corral, tampouco sei porque os gaiteiros daquel tempo só se limitaban a tocar sotas e muiñeiras. Así non se pode velar toda a noite. Acabas rebentado. Eu tocaba de todo. Botaballe valses, rumbas, pasodobles. Antes, nas festas non había quen cantara. Nas orquestas só había un micro e de galego nada. Os únicos que cantaban nas festas en galego éramos nós. Eran uns avanzados da igualdade, un gaiteiro con señorita. Fomos os primeiros en incluir unha muller no grupo. Unha vez en Mazaricos, a xente comentaba: ai, mirade, un gaiteiro vestido de muller. E tiven que dicirlle aos da orquesta que anunciaran que era unha muller vestida de gaiteiro. E dende aquela, chovíanos os contratos. Todos querían ver tocar os gaiteiros con señorita. Fun moi criticada, recordaba a Maruxa, pero resistín. Nós do grupo do BNG e a corporación inteira, porque estamos falando xa durante distintas comisións, coidamos que existen soldados méritos para promover que Xosé Romero, a título póstumo, e Maruxa Miguéns reciban a máis grande distinción que o Concello de Rianxo pode otorgar aos seus fillos e fillas máis ilustres, o de fillo e fillo prediletas. Por eso, como puxemos na moción, agardamos que isto saga adelante como vai salir neste momento, e que desde a alcaldía faga partícipes a toda a corporación para que se faga un acto público nos sedes de recoñecemento a estes dous persoas importantes do noso Concello, onde todos podamos colaborar e seamos parte directa neste acto. Moi ben, moitas grazas. Visto, por tanto, que o Regulamento Especial de Honras e Distincións do Consello de Rianxo, publicado no Boletín Oficial da Provincia, número 134, do 13 de xuño de 1995, establece no seu artigo 6 que o Pleno da Corporación poderá conferir os nomeamentos de, entre outros, fillo predilecto. Cos nomeamentos premiarase os méritos, cualidades e circunstancias que concorran os galardoados. Os nomeamentos de membros honorarios da Corporación non otorgarán, en ningún caso, facultades para intervir no Goberno ou Administración da Corporación, pero o alcalde titular ou o Consello poderán encomendarlles funcións representativas. Vista, por tanto, a moción presentada o 9 de xaneiro polo BNG, así como os escritos aos que fixo referencia o voceiro, aos que cabría enjadir ese que se vota en falta, vista tamén a providencia da Alcaldía de 23 de febreiro de 2024, así como o informe de Secretaría de 26 de febreiro de 2024, en virtude do tenor das consideracións xurídicas expostas, así como dos artigos 10 e seguintes do Regulamento Especial de Honras e Distincións do Consello de Rianxo, publicado no Boletín Oficial da Provincia antes referido, o requerimento de inclusión do expediente de nomeamento de fillo predilecto precisa da previa aprobación do órgano plenario, co voto favorable de cando menos unha terceira parte dos seus membros. Propónse, por tanto, o seguinte acordo: requerir ao alcalde presidente do Consello de Rianxo para que proceda a inclusión por decreto da alcaldía do expediente de nomeamento de fillos predilectos a eclíptica órbita Miguéns Lustres, Maruxa Miguéns e Xosé Romero Suárez pola súa labor no eido da música tradicional. Antes de pasar ao turno das votacións, doulle palabra aos restos dos grupos. Partido Popular. Despois das palabras que citou o portavoz do bloque, pouco máis que decir. Só indicar, o carácter pioneiro e o avanzado ao seu tempo de tanto de Xosé como de Maruxa. Eles foron os Rosales vinculados a Asados, Rosales Rianxo, Rianxo os Rosales. Levaron a cultura popular daqui de Rianxo, esparcírona por aí adiante, e de recoñecer o mérito destas persoas e do feito
cultural polo avance que fixeron e as pautas que marcaron e o estilo propio que tiñan. Vamos a apoiar esta moción. Moi ben, moitas grazas. Partido Socialista. Moitas gracias, señor alcalde. Non temos máis que añadir que as palabras que propuxo o voceiro do BNG, porque demostra claramente a intención que ten o Pleno en conseguir a aprobación desa proposta, máis que merecida. Sobran as palabras todas de recoñecemento aos Rosales, a súa aportación a nivel cultural ao noso pobo e en xeral ao noso país, e o noso voto evidentemente vai ser favorable. Moi ben, moitas grazas. Reacción común. Gracias, alcalde. Pouco máis que engadir, que non hai unha mellor maneira de agradecer o labor destacado destas dúas persoas na música tradicional galega que nomeando os fillos predilectos do noso concello, polo tanto, votaremos a favor. Moi ben, moitas grazas. Ratificamos primeiro a urxencia e despois votamos a proposta. Votos a favor da ratificación, queda aprobada por unanimidade. Votos a favor da proposta, queda aprobada tamén por unanimidade. O seguinte punto da orde do día é dar conta das resolucións da Alcaldía e das actas de Xunta de Goberno. Por un lado, as resolucións da Alcaldía ditadas dende o 1 de xaneiro ata o 31 de xaneiro de 2024, que comprenden dos números 1 ao 86, e que foron trasladados ao Pleno xunto coa convocatoria. E as actas da Xunta de Goberno, por un lado, a acta da sesión ordinaria do 4 de xaneiro e a acta número 2 da sesión ordinaria do día 18 de xaneiro de 2024. E a continuación pasamos a abordar unha serie de cuestións que están fora da orde do día. En primeiro lugar, unha proposta de declaración institucional con motivo do 8 de marzo de 2024, Día Internacional da Muller, formulada pola Conselleira de Política Social. Ten a palabra a conselleira. Gracias, alcalde. Vou dar lectura a unha declaración institucional con motivo do 8 de marzo do 2024, Día Internacional da Muller. O Día Internacional da Muller, que empezou a conmemorarse pola Organización das Nacións Unidas en 1975 e 2 anos máis tarde foi proclamado pola súa Asamblea, atopa a súa orixe nas manifestacións das mulleres que, especialmente en Europa, reclamaban a comezos do século XX o dereito ao voto, mellores condicións laborais e a igualdade entre ambos sexos. Ao longo dos anos, as loitas continuaron e fóronse logrando cambios tanto legais, sociais como culturais, que fixeron que a sociedade avanzara cara a unha maior igualdade. Sen embargo, malia os avances que temos logrado, o tempo de loita das mulleres aínda non rematou. A día de hoxe, seguimos padecendo o sistema patriarcal instaurado durante o Neolítico, provocando que sigan vixentes situacións discriminatorias para as mulleres. Brecha salarial. Segundo a enquisa de poboación activa, no 2022, a diferencia salarial mensual bruta entre homes e mulleres foi do 15,7%, 5,25 puntos porcentuais por debaixo da brecha no ano 2018, o que representa unha redución do 25%. Continúa sendo unha cifra inaceptable que reflexa a desigualdade e as discriminacións laborais que sofren as mulleres. Feminización da pobreza. A pobreza afecta máis ás mulleres e o impacto da pandemia tivo unhas consecuencias demoledoras para as rendas das mulleres, polo abandono dos traballos e a precarización do emprego feminino. O 70% de persoas pobres no mundo son mulleres e unha de cada 5 nenas atópase por debaixo do limiar da pobreza. Violencia machista. Tristemente, os feminicidios seguen tendo lugar, pois as mulleres son asesinadas polo simple feito de selo. Segundo o Ministerio de Igualdade, a 29 de febreiro do 2024 xa son 5 as mulleres asasinadas polas súas parellas ou exparellas no territorio nacional. Falta de corresponsabilidade nos coidados. A maioría das tarefas do coidado e traballo doméstico segue recaendo fundamentalmente nas mulleres. Mais se cabe desde a pandemia ocasionada pola COVID-19, xa que aumentou o traballo do coidado non remunerado, tanto de menores como de persoas maiores, persoas enfermas e dependentes, o que incrementou as desigualdades de xénero xa existentes.
Polo tanto, debemos apostar por un modelo de sociedade corresponsable no que homes e mulleres compartan de maneira equilibrada responsabilidades domésticas e familiares. Escasa participación de mulleres en postos de liderado. Segundo o Instituto Nacional de Estatística, no ano 2023, a porcentaxe de mulleres no conxunto de consellos de administración das empresas que forman parte do IBEX 35 foi do 37,3%, porcentaxe 3,6 puntos superior ao do ano anterior. Nos últimos 10 anos, a presencia femenina aumentou en 23 puntos porcentuais, desde o 14,3% no 2013 ao 37,3% no 2023. O reparto é diferente en función da responsabilidade, mentres que a porcentaxe de conselleiras nos consellos de administración das empresas é do 39,4%, na presidencia das mesmas a presencia de mulleres é tan só do 11,8%. Falta de representación política. A propia FEGAMP recoñece que as mulleres padecen máis dificultades que os homes para desenvolver a súa actividade política nos concellos e nas deputacións, espazos políticos aínda moi masculinizados. Dos 313 concellos de Galicia, no ano 2023 só se nomearon 70 alcaldesas, o que supón o 22% dos concellos. No caso das concelleiras, a porcentaxe ascende ao 40%. E nas diputacións provinciais, o 36% son deputadas fronte ao 64% de deputados. As 4 presidencias das diputacións contan todas elas con presidentes. Estas cifras reflicten que as mulleres seguen estando infrarrepresentadas nos espazos máis importantes de toma de decisións do eido local. Aínda queda moito por desenvolver ata conseguir un mundo onde a igualdade sexa unha realidade, garantindo que todas as persoas accedan ás mesmas oportunidades. Debemos ter claro que a igualdade entre homes e mulleres non é só un dereito humano fundamental, senón a base necesaria para conseguir un mundo pacífico, próspero e sostible, tal e como se recolle nos Obxectivos do Desenvolvemento Sostible. Desde o Concello de Rianxo, todos os membros que conformamos esta corporación municipal comprometémonos a traballar a prol dos dereitos das mulleres ata a conquista dunha igualdade real e plena. É tempo de alzar a voz, non só por parte das mulleres, senón de maneira conxunta por parte de toda a sociedade en favor da igualdade. Por iso, convidamos a todos os veciños e veciñas do noso Concello a participar na mobilización do vindeiro 8 de marzo para loitar contra a eliminación da discriminación e a violencia contra as mulleres e promover o seu empoderamento e autonomía en todos os ámbitos da vida. Moi ben, moitas grazas. Abrimos un turno de intervencións por se algún grupo quere facer algunha consideración á declaración. BNG. Gracias, moi boa tarde a todos e a todas. En primeiro lugar, dende o BNG, queremos mostrar a nosa sorpresa e o noso enfado, xa que este grupo presentou unha moción o 21 deste mes, de febreiro, fai 8 días, con motivo do 8 de marzo, Día Internacional da Muller. Esta moción foi presentada en tempo e forma, xa que non se nos indicou o contrario, mas non se incluíu na orde do día. Esta é unha situación que xa se ven repetindo en varias ocasións, xa sexa por un erro repetido ou por unha omisión deliberada. Consideramos isto como unha situación moi grave e que debe correxirse, que non pode repetirse, xa que vulnera os dereitos dos conselleiros e das conselleiras e dos grupos políticos a presentar as mocións e que estas sexan consideradas e debatidas. Ademais disto, presentousenos esta proposta de declaración institucional onte, sin terse debatido antes cos grupos, o que consideramos que se debía ter feito,
e, por suposto, non se tivo en conta, ou entendemos que non se tivo en conta, a moción presentada polo BNG. E, igualmente, nós estamos de acordo con esta declaración institucional, pero facemos as seguintes propostas para que se engadan. Propoñemos que se faga un apoio explícito a participar nas actividades, nas mobilizacións que se van a realizar o 8 de marzo no Concello de Rianxo, ou arredor do 8 de marzo. Ademais, propoñemos que o Concello se comprometa en traballar nas políticas de igualdade, isto é, a resolver as brechas salariais dentro da administración local, dentro das mulleres que traballan na administración local, que se comprometa a traballar e a mellorar as condicións laborais das mulleres que traballan nos servizos de limpeza e no SAF, no Servizo de Atención ao Fogar. E, ademais, propoñemos que se demande da Xunta de Galicia que se realice unha ampliación da Galiña Azul, da Escola Infantil Galiña Azul, que se mellore e se amplíe o servicio dos comedores escolares, que se leve a cabo, se finalice os proxectos do centro de día e da residencia, e que se mellore tamén o servizo de axuda ao fogar. Entón, estas as nosas propostas que queremos engadir á declaración institucional que propón o Goberno, e unha vez máis lamentamos que se dera esta situación e que esta declaración institucional non fora debatida cos grupos políticos antes. Gracias. Moi ben, moitas grazas. Partido Popular. Moitas gracias, señor alcalde. Esta declaración institucional nós non imos a votar en contra. O que sí que nos parece axeitado é que se traia aquí sin haber unha consulta previa e consensuada previamente co resto dos grupos políticos. Se quere facer algo institucional a nivel de todos os grupos, o mínimo é, por lo menos, comentala previamente e consensuala e despois sacala. Nos vamos a apoiala. Nos tíamos tamén unha moción por urxencia, non sei se porá, ou se queredes añadir algúns puntos a esta declaración. Nos traíamos para en conmemoración deste día do 8M, pois conmemorando os avances conseguidos, traíamos unha serie de tareas tanto para a competencia local do Axuntamento como da Xunta de Galicia como a nivel do Estado. Entón, non sei se se vai a debatir despois ou se se pode anexar a este punto. Eso xa o deixo a... Partido Socialista. Moitas gracias, señor alcalde. Bueno, creo que compartimos todos un poquinho esa premura na presentación da proposta, da declaración institucional. Nos agrada, a verdad, que se presentara e, pola nosa parte, entendemos que tamén hai que ter a voluntad de participar desa carta que vostedes presentan. Nos así o fixamos, fixáronse modificacións hoxe, se lle presentaron e se tuvieron en conta. Eso non quere dicir que os cauces para fomentar a participación sexan os correctos, e entendemos, por o que expuxeron o resto de grupos, e tamén así o sentimos, que se faga un poquinho de antelación e haxa máis participación política para que realmente sexa unha declaración institucional. Gustaríanos matizar algunhas cousiñas que se foron expuxendo na moción. Gústanos, a verdad, a proposta que se plantexe para esta semana en canto ás actividades do 8M, e nos gustaría que se incluíra tamén na moción que haxa plans anuais, que non sea simplemente un tratamento dunha semana ou adherirse a certos programas, sino que haxa voluntad municipal de elaborar un programa propio a nivel anual. E despois, sobre as actividades que se plantexan tamén o 8M, en canto aos ciclos audiovisuais, estaría moi ben recoller tamén, para que haxa esa parte crítica, reivindicativa e de empoderamento da muller, que haxa foros de debate posteriores ás exposicións audiovisuais. Pola nosa parte, apoiar o que se manifestou na declaración institucional e
E nada máis. Moitas gracias. Moi ben, moitas grazas. Entendo que se asumen as propostas feitas aos plenos. Non sei se se quere engadir algo. Pasamos entón a votación. Por un lado, ratificación, e por outro lado, votación da proposta. Votos a favor da ratificación do punto, unanimidade. Votos a favor da proposta da declaración, asumindo tamén os que os grupos foron expoñendo. Votos a favor, unanimidade tamén. Pasamos á seguinte, que as mocións que hoxe están... Quería facer... así como moitas veces eu critico ao grupo de goberno, neste momento tamén teño que criticar a oposición. Estáse facendo un uso torticeiro das mocións de urgencia. A moción de urgencia é, a súa palabra, o di. Non pode ser que metamos a 1 da mañán ou hoxe mesmo se meter mocións que podían ser levadas ao pleno siguiente, para os temas. Hoxe entraron temas tanto de un lado como de outro que podían ser levados ao mes de marzo e non podemos decir, estamos usando botando pedras contra o noso tellado. É dicir, a moción de urgencia é unha moción de urgencia para algo urxente. Non podemos traer temas que nos cordan a última hora para meteros. Así como exiximos ao grupo do goberno que nos presenten con tempo e forma, nós tamén debemos ser precavidos e intentar non sei como decía a palabra, meter e introducir as nosas emocións en forma que unha urxencia, xa o digo a palabra, urxencia. Estas mocións que se meteron por parte dos grupos políticos podían se meter para a seguinte moción. Moi ben, moitas grazas. As consideracións a respecto dos que se sintan aludidos, fáganas, por favor, nos seus turnos para non abrir un debate sobre isto. En todo caso, antes de pasar aos outros grupos, como as mocións foron remitidas por Secretaría durante o día de hoxe, entón a primeira delas é esa moción de apoio ás reivindicacións dos colectivos feministas con motivo da celebración do 8M do BNG. Pasan ya a dar lectura. Gracias. Ben, bueno, como xa dixen antes, nós presentamos esta moción o 21 de febreiro, aínda que estamos de acordo ca declaración institucional que se ven de aprobar, nós mantivemos esta moción por dous motivos, porque, polo que expliquei antes, estaba presentada con anterioridade e non se tivo en conta cando se presentou esta declaración institucional, ademais de que non se incluíu na orde do día. Ademais disto, recolle uns puntos a maiores do que está recollido na declaración institucional. Entón, vou ir brevemente directamente aos acordos. En primeiro lugar, o primeiro acordo, xa falei un pouco del, que é que o Concello de Rianxo apoie, recoñeza e difunda as convocatorias do feminismo galego autoorganizado que se vayan a celebrar o 8 de marzo ou alrededor deste día. Ademais diso, propoñemos exixir do novo goberno da Xunta de Galicia que se leven a cabo estas medidas urxentes para avanzar en igualdade, como son apostar pola igualdade no ensino, isto é, recuperando a oferta da materia de igualdade de xénero que foi eliminada no curso 2023-2024. Ademais, apostar por unha formación transversal do persoal educativo en materia de igualdade para o respeto da diversidade afectiva sexual. Ademais, asegurar protocolos contra o acoso LGTBI-fóbico e a inclusión da diversidade sexual e de xénero nos programas docentes. Ademais, tamén queremos que se exixa da Xunta
un impulso dunha auditoría sobre a situación da muller nas contratacións públicas, sufragadas total ou parcialmente por parte da Xunta de Galiza, para que se cumplan os convenios colectivos, para que se elimine a fenda salarial e para mellorar as súas condicións de traballo, sobre todo como en ámbitos especialmente sensibles como é o da limpeza. En último lugar, tamén queremos que se traballe nunha lei de igualdade do deporte, na que se incorporen, entre outros, a creación dunha Comisión Galega de Igualdade no Deporte para a protección das deportistas sobre os ataques machistas e LGTB-fóbicos, que terá a potestade sancionadora, e o Observatorio Galego da Igualdade no Deporte, protocolos específicos, plans de conciliación familiar e o fomento da visibilidade do deporte feminino nos centros educativos e no resto de medios audiovisuais, en especial nos que teñen que ver ca CRTVG. Gracias. Moi ben, moitas grazas. Ten a palabra o Partido Popular. Moitas gracias. Nos, ao respecto do que plantexades, non vemos obxección para non apoiar o que comentades. Votaremos a favor. Moi ben, moitas grazas. Partido Socialista. Grazas, señor alcalde. Bueno, antes de expoñer e facer o balance da moción por alusións que no comentario anterior do voceiro do BNG, e sin entrar en debate, simplemente puntualizar que o pleno que corresponde ao mes de marzo, supoño que por datas, coincidindo con Semana Santa, se levará a semana de abril, entendemos, non sabemos, e a proposta que facemos na moción, a proposta que nos propoñemos é para a primeira semana de abril, co cual ou se leva a este pleno ou non se podía propoñer. Independentemente desto, creo que somos suficientemente libres para poder facer as mocións que nos entendamos no formato de urxencia que nos entendemos, xa que a urxencia non está determinada nin calificada por ningún grupo da oposición, sino por o grupo de goberno ou por o señor alcalde. En base a isto, con respecto á moción, facemos exactamente igual que antes, o noso voto é favorable. Moitas gracias. Moi ben, moitas grazas. Rianxo en Común. Grazas, alcalde, e como non pode ser de outra maneira, Rianxo en Común apoiará a proposta. Moi ben, moitas grazas. Votamos primeiro a ratificación, en segundo lugar a proposta. Votos a favor da ratificación, unanimidade. Votos a favor da proposta, unanimidade tamén. Pasamos á seguinte, moción do Grupo Municipal Popular do Consello de Rianxo con motivo do Día Internacional da Muller, 8 de marzo. Ten a palabra o voceiro do Grupo Popular. Moitas gracias. Remarcando o día do 8M como Día Internacional da Muller, queremos conmemorar todos os avances conseguidos ata a actualidade. Sí que nos quedan moitos pasos aínda por lograr e por conquerir, pero, bueno, hai que resaltar tamén os avances que se van facendo. Tamén promover a conciencia das desigualdades sociais que seguen existindo. Por todo isto, este día quer reivindicar a necesidade imperante de investir e de mobilizar recursos para garantir os dereitos das nenas e mulleres e loitar contra a violencia de xénero e crear sociedades inclusivas. O Grupo Municipal Popular de Rianxo quer sumarse ás reivindicacións e celebracións deste día para poñer de manifesto a importancia do investimento para acadar a igualdade real e efectiva nun eido vital para o desenvolvemento da nosa sociedade e do noso concello. Compre lembrar e poñer en valor os pasos dados nos últimos tempos para alcanzar unha sociedade máis xusta e equitativa, como a aprobación da Lei de Igualdade efectiva entre mulleres e homes de Galicia, que promove as condicións para que a igualdade do individuo e dos grupos en que se integran sexan reais e efectivas, removendo os obstáculos que impidan ou dificulten a súa plenitude e garantindo os dereitos das mulleres no eido rural e marítimo pesqueiro. Este último ano, Galicia deu un importante paso na regularización coa aprobación da Lei 07/2023, Lei de Igualdade Efectiva de Mulleres e Homes na Comunidade Autónoma, aprobada o 30 de novembro. Unha medida que consagra o marco da Lei Orgánica 03/2007 para eliminar a discriminación das mulleres e atribuindo o máis alto grao de efectividade ao dereito constitucional á igualdade entre mulleres e homes no eido das competencias da Comunidade Autónoma. Por todo o exposto, o Grupo Municipal de Rianxo insta a acordar
por parte do Pleno a que o Concello, no marco das súas competencias, fomente plans de conciliación, modelos alternativos de coidados e empregabilidade das mulleres no tecido económico local. Incremente a colaboración coas asociacións de mulleres do Concello co obxectivo de promocionar a igualdade en todos os eidos. Promova a adhesión dos locais de ocio nocturno do municipio ao protocolo de actuacións contra as violencias sexuais e LGTBI fóbicas. Tamén dirixirse á Xunta de Galicia para impulsar o emprendemento feminino e o fomento de mulleres en sectores altamente masculinizados. Colaborar coas organizacións na promoción de referentes galegas e actividades de comunicación social e sensibilización. Continuar coa formación dos CIN e do persoal orientador das oficinas de emprego e dos centros educativos de todos os niveis para promover o seu papel impulsor das seleccións vocacionais libres dos prexuízos e estereotipos de xénero. Tamén fomentar a corresponsabilidade e a conciliación entre a vida laboral, persoal e familiar para o exercicio profesional tanto no ámbito público como no privado. Fomentar a igualdade como base fundamental na elección e execución das políticas administrativas, convenios, plans de accións, protocolos, etc. E, así mesmo, dirixirse ao Goberno do Estado para incrementar os fondos do plan corresponsables para adecuar as accións ás necesidades reais da sociedade co obxectivo de chegar á maior poboación posible. Unificar todos os fondos finalistas para a prevención e loita contra a violencia de xénero e que todos eles teñan o mesmo tratamento orzamentario, así como a repartición sexa igualitaria en base aos criterios xustos e equitativos. Moitas gracias. Moi ben, moitas grazas. Dan a palabra a voceira do BNK. Gracias. Ben, bueno, primeiro, nada, lamentar que se teñan que levar a pleno 3 propostas diferentes do mesmo punto. Creo que isto se podería corrixir se se tivese falado co resto ou cos grupos políticos para levar unha declaración institucional conxunta e debatida. Pero, en todo caso, nós, aínda que non estamos de acordo ca filosofía e co exposto polo Grupo Municipal do PP, dende o BNG comprometémonos a non votar en contra esta proposta se o Grupo Municipal do PP se compromete a recoller e a facer súas as demandas que propuxen antes na declaración institucional a Xunta de Galiza de demandar a ampliación da Galiña Azul e dos comedores escolares, a finalización do centro de día e da residencia e a mellora e ampliación do servizo de axuda no fogar. Moi ben, moitas grazas. Partido Socialista. Bueno, exactamente a mesma expresión que fixo a voceira do BNG, 3 mocións para o mesmo aspecto, pois denota un poquinho esa falta de comunicación co resto dos grupos. E con respecto á moción que presenta o Partido Popular, nós non vamos a votar a favor cando o mesmo partido toma decisións cos seus socios de goberno en contra dos dereitos da muller, como pode ser votar en contra do aborto e da decisión da muller sobre o seu corpo. Co cual nos parece un poquinho incoherente que tratemos de fomentar ahora aquí unha idea ou analizar sobre ela cando se toman decisións contrarias de forma continua. Falábamos do servicio do SAF, que depende fundamentalmente da Xunta, e vemos que a proposta que fai a Xunta para o servicio do SAF é inexistente, o cual o noso voto non pode ser favorable. Moitas gracias. Moi ben, moitas grazas. Reacción común. Gracias, alcalde. Nesta ocasión, o Grupo Municipal de Rianxo en Común votará en contra debido a que o Grupo Municipal do Partido Popular non demostra crer nas palabras que aquí se presentan hoxe. Non podemos apoiar esta proposta debido a que sabemos que o Partido Popular non dubida en apoiarse nos partidos de ultradereita para sacar beneficio propio. Non debemos esquecer que estes partidos están en contra
de moitos dos dereitos humanos, como pode ser o respeto das minorías, o principio das maiorías ou a igualdade entre cidadáns. Gracias ao apoio do Partido Popular, Vox entrou a gobernar en 135 municipios nas últimas eleccións municipais do 28 de maio do 2023. Polo tanto, non podemos defender principios que están en contra dos dereitos das persoas. Moi ben, moitas grazas. Non sei se alguna consideración a respecto da proposta de inclusión. A voceira do BNG quere que reiteremos o apoio que mostrado a súa proposta, xa yo reiteramos, apoiámola nos termos no que os puxestes, non vamos a trasladar novamente aquí. Penso que sería unha reiteración. A proposta esta é tal cual como a expoñemos. Paréceme, non sei, pouco irrisorio que desde a bancada de Rianxo en Común, pues bueno, se tache ao PP como anti-mulleres ou desde a bancada do Partido Socialista como pro-abortistas. Non, creo que non é o que se pretendía con esta moción. Creemos firmemente nos dereitos das mulleres e creo que a vosa posición non reflite, creo, o sentir da inmensa maioría. Eu penso que a xente é consciente que o Partido Popular é un partido que apoia as mulleres e a que ahora veñades aquí a botarnos en cara a nós que vamos en contra das mulleres e con manifesto do 8M, pois vexo fora de lugar e non me parece receptivo pola parte que me toca. Moitas gracias. Moi ben, moitas grazas. Ratificamos a proposta e despois votámola. Votos a favor da ratificación, unanimidade. Votos a favor da proposta, as do Partido Popular. Abstencións, as do BNG. Votos en contra da proposta, Partido Socialista e Rianxo en Común. A seguinte é unha moción do Grupo Municipal Popular do Consello de Rianxo relativa ao apoio ao sector productivo primario. Ten a palabra o voceiro do Grupo Municipal Popular. Moitas gracias. O Grupo Municipal do Partido Popular de Rianxo expón os seguintes motivos. Perdón, que hasta aquí. O campo español, en xeral, todo o sector productivo primario está a atravesar unha situación de dificultade que ven provocada por múltiples factores, como o incremento dos custos de produción, as asfixiantes exixencias burocráticas e regulatorias, a aplicación da nova PAC con máis exixencias ambientais que fan recaer sobre os agricultores e gandeiros todos estes custes. Iso motivou que miles de agricultores e gandeiros manifestanse para reclamar ao Goberno de España e a Unión Europea un cambio no plan estratégico da PAC, unha modificación das medidas ambientalistas e os ecorregímenes, unha revisión da lei da cadea alimentaria ou a derogación da lei do benestar animal. Son reivindicacións que o Partido Popular comparte porque as políticas ambientalistas da Unión Europea que foron amparadas e ainda intensificadas polo Goberno de España levaron ao sector a unha situación insostible. As peticións do campo español son as mesmas que o PP veu facendo en distintos foros ao Goberno de España. Con todo, o Goberno socialista foi o maior defensor desas políticas ambientais sen atender o componente económico e social, obviando o impacto que teñen no medio rural. Da mesma maneira, o Goberno fixo caso omiso ao sector, sen diálogo algún nin consenso nas decisións, o que levou aos profesionais e organizacións do sector primario á mobilización. Os conselleiros competentes en materia de agricultura e gandería do Partido Popular pediron ao Ministro de Agricultura en numerosas ocasións que se reúna a Conferencia Sectorial de Agricultura e Desenvolvemento Rural de forma extraordinaria para tratar precisamente os asuntos que o sector está a pedir, pero non se atendeu esta proposta e negouse a sentar e a falar dos problemas reais do campo. O Goberno, coas súas accións, agravou a situación do campo, negociou unha PAC que supuxo menos ingresos e máis exixencias ambientais, non deu resposta á situación de seca, disparou os custos de produción, non adoptou o sistema de seguros agrarios, adiantou prazos por encima do exixido pola Unión Europea, estableceu impostos ao plástico e amenazou cun novo imposto á produción e distribución.
Os agricultores e gandeiros españoles están a soportar unhas cargas inasumibles con requisitos de custos que afogan os seus beneficios, que non permiten garantir a súa rendibilidade e poñen en risco a sustentabilidade das súas explotacións. A acción do goberno levou ao campo a unha perda de competitividade, diminuindo a produción en España e incrementando as importacións, cando asegurar alimentos de calidade a prezos razoables para a ciudadanía debe ser unha prioridade. O Partido Popular e o Partido do Campo e do Medio Rural defendemos aos nosos agricultores e gandeiros e solicitamos ao Goberno un plan de choque con 15 medidas de aplicación inmediata para dar resposta á crise do sector agrario. E, en particular, exiximos reivindicar o carácter estratégico do sistema productivo alimentario español, a súa achega á economía e á vida no ámbito rural. Reforzar a imaxe de España como un país atractivo pola calidade dos seus produtos alimentarios, a seguridade dos seus alimentos e o alto valor da nosa gastronomía. Garantir a produción de alimentos en Europa e non incrementar a nosa dependencia de terceiros países. Exixir un informe previo de impacto na economía rural aparellado a calquera norma que se aprobe. Exixir a flexibilización do Plan Estratégico da Política Agraria Común, PAC, a efectos de reducir os trámites e revisar os ecorrexímenes. Promover un pacto nacional da auga que asegura a disponibilidade de auga para cultivos e industrias, como garantía de seguridade alimentaria. Para iso é necesario comprometer o investimento en infraestructuras para facer fronte ás secas, ás altas temperaturas e ao control de inundacións, así como modernizar os regadíos. Exixir a revisión da Lei da Cadea Alimentaria, co obxectivo de garantir o equilibrio entre os axentes da cadea e evitar a inseguridade xurídica. Revisar o plan de seguros agrarios combinados para actualizar rendementos por hectáreas e ampliar coberturas ante problemas de mercados. Reformar o PERTE agroalimentario a fin de axustalo ás características do tecido agroindustrial español. Creación dun equipo de expertos para revisar as políticas de sanidade animal, que ademais analice a situación da cabana gandeira e establezca criterios técnicos de prevención e atención ante enfermidades. Revisar todos aqueles elementos que lastran a nosa competitividade e que non son exixencia de Europa. Exixir ao Goberno o compromiso de non crear novos impostos, nin aplicar cargas adicionais a ningún dos axentes da cadea alimentaria. Rebaixar o IBE dos produtos esenciais, incluindo carne, peixe, conservas e todos os produtos lácteos ou os seus derivados. E exixir o pago inmediato das indemnizacións correspondentes polos danos causados en Francia aos produtos españoles. E por todo iso, que do Grupo Popular do Concello de Rianxo sometemos ao Pleno o seguinte. Primeiro, mostrar o apoio ao sector primario en Rianxo, aos seus agricultores, gandeiros e pescadores. Reivindicamos a súa importancia no desenvolvemento da nosa localidade e comunidade autónoma, tanto do punto de vista productivo, económico, social como ambiental. Apoiar o plan de choque das 15 medidas que reivindicou o Partido Popular ao que se refire esta iniciativa para facer fronte á crise do sistema agrario e agroalimentario español. E solicitar á Xunta de Galicia para que a súa vez inste ao Goberno de España a que adote estas medidas a maior brevidade posible. Moitas gracias. Moi ben, moitas grazas. Ten a palabra o BNG. Dende o BNG compartimos as justas reivindicacións que fan os nosos labregos e labregas nas movilizacións que percorren o país de norte a sur, o Estado español e varios estados máis da UE. Chámanos a atención esta moción do Partido Popular. Esta moción o Partido Popular xa ten presentado en diferentes concellos do noso país. Teñen unha serie de mentiras, de eivas, na que vamos a intentar, xa que a moción son 6 páxinas, nós tamén vamos intentar desmontar todo o que o voceiro do Partido Popular nos veu comentando. No 2009, o Partido Popular, cando accede ao goberno da Xunta, eliminou as figuras de mediación para regular os prezos como a mesa da leite, a mesa da carne, o observatorio lácteo e o observatorio da carne, dicindo que non se podía condicionar nin mediar o libre mercado
e agora pretenden facer este paripé de defensa do sector primario, cando en realidade eliminou os contratos homologados e os mecanismos de cálculo de custos da produción. Outras contradicións que atopamos nesta tabla que nos expuxo o señor voceiro. Falando do ecolóxico, cuantías suficientes para atender as solicitudes de produción ecolóxica, así como todos os expedientes agroambientais e climáticos e axudas á comparación. Pois ben, no 2022, a Consellería do Medio Rural denega axudas á produción ecolóxico a un 80% das solicitudes, porque dis que non lle chegan os cartos. Cando ese ano deixouse sen executar na Consellería de Medio Rural casi 165 millóns de euros. Temos en ecolóxico un ridículo 5% da SAU, sobre o 47% da SAU en todo o Estado. E agora, dende o PP, pretende exixir un apoio decidido á produción ecolóxico, cando dende a Consellería de Medio Rural non o cumpliron. Trátase dunha vez máis dunha burla para o ecolóxico polo Partido Popular. Defínense tamén a recuperación da terra agraria e a súa especial protección para apoiar o sector ante novos retos como o cambio climático, novas enfermedades ou o aumento do custo dos combustibles. Nada máis entrar no goberno no 2009, comenzaron a paralizar e demoler as medidas de mobilización da terra agraria que a Consellería do BNG estaba levando a cabo mediante a lei de Mantengal. Eliminaron as unidades de xestión forestal, que estaban dirixidas á ordenación e posta en valor do monte privado mediante a colaboración de persoas propietarias. Todo se volveu abandono de explotacións e de terra agraria, plantacións ilegais de piñeiros, eucaliptos e caída da poboación rural, servicios e actividade económica. No 2021, como de fora de cousa de milagro, decidiron facer unha escenificación desvergoñada e, como por arte de maxia, presentaron a Lei de Recuperación da Terra Agraria de Galicia, que ven sendo un calco adecuado ao tempo da lei que combateron ardentemente no período bipartito. E queren que así se cumpliron. Dende esa aprobación desa lei, poucas hai e teñen mobilizado. Levan 3 anos falando de 9.000, que non se materializaron por ningúns. Se falamos de novas enfermedades, o asunto segue sendo un esperpento. Ca lingua azul, a campaña de vacinación levada a cabo pasado 2023 nas provincias de Ourense, Pontevedra e Sur de Lugo foi un verdadeiro despósito. Poucos veterinarios, lenta, presuízos non recoñecidos aos gandeiros e longa, excesivamente longa. Coa enfermedade hemorráxica epizótica. Outro tanto, pois non coñeceron os danos ás baixadas de produción tratamentos, só a indemnización por morte de animal. E falan agora da necesidade de reparar o lucro cesante. Quen ten as competencias en materia agrogandeira? A Xunta ou o Estado? Continúan a botar valores fora para eludir responsabilidades e utilizar o sector primario para desgastar ao goberno do Estado. Dentro das competencias na aplicación que lle son propias, excluíron as granxas de menos de 10 vacas na axuda compensatoria do COVID-19 ao sector do vacuno da carne, e que en sentenza judicial obrigou o 18 de abril do ano pasado a Xunta de Galiza a permitir o acceso ao cobro das axudas a 10.824 granxas galegas, máis da metade das que existen en activo. A Xunta segue sen compensar as pequenas granxas familiares excluídas a pesar da sentenza judicial en contra. O da investigación pública, isto xa é o colmo. Fomentar a investigación pública que acompaña ao sector na situación actual e para afrontar novas incidencias ou problemas que afectan a gandería e a agricultura. Nos últimos 16 anos do goberno do PP na Xunta empregáronse a fondo en desmantelar o Centro de Investigacións Agrarias de Babegondo, o de Lourizán, deixando sin incluir as plazas de investigadores e investigadoras, reducindo peligrosamente os orzamentos e deixando sin a necesaria renovación de instalacións a maquinaria a estes centros. Seguimos con análisis desta gran mentira. Retirada do lobo.
Indemnización dos danos causados pola fauna salvaxe, xabarín, lobo e todas as perdas ocasionadas que deberán minimizarse. Autorizar as batidas de control da fauna salvaxe. Pois ben, só contemplan a caza como solución ao control de fauna salvaxe. 16 anos e o xabarín multiplicouse dun xeito alarmante polos danos que ocasiona nos cultivos e a ameaza de transmisión de enfermedades. Donde están os planes de xestión do lobo e máis do xabarín? Donde están os censos científicamente elaborados? Donde unhas obras de axuda e prevención a danos que contemplen a realidade, paguen e teñan dotación económica suficiente? Eliminaron os mecanismos de intermediación da Consellería de Suárez Canal, do Goberno bipartito, para a negociación dos contratos de prezos á produción, como a mesa da leite, mesa da carne, contratos homologados, Observatorio Lácteo, Observatorio da Carne. Decían que eran ilegais, que non se podían intervir nos prezos, que só o mercado era quen, e agora toca representar un sainete que ten moito de cómico, se non fose polo que está en xogo, que é o futuro dos sectores productivos do rural, e a nosa necesidade de soberanía alimentaria ou o abastecemento alimentario. Nós, dentro do BNG, facendo esas pequenas matizacións que fixemos, e se o voceiro do Partido Popular incluye no acordo que propuxeron a existencia de corresponsabilidade e a adopción de medidas a Consellería de Medio Rural das competencias que lles son propias, poderíamos dar o noso voto favorable, engadindo isto que lle acabo de decir, por unha proposta de exigencia de responsabilidade e a adopción de medidas a Consellería de Medio Rural nas competencias que lles son propias. Nada máis. Moi ben, moitas grazas. Ten a palabra o voceiro do Partido Socialista. Gracias, señor alcalde. Mais o mismo. Volvemos a traer unha moción sobre competencias que ten o Estado cando realmente a quen corresponden é a Xunta de Galicia, e nos chama a atención sobre todo porque si todos eses 15 acordos ou 17 que propoñían vostedes na moción lle cambian as palabras e o propoñen aquí para Rianxo e o sector do mar, eso sí que sería interesante. Pero vamos a recordar dúas cousiñas. A conselleira anterior, que estaba na Xunta de Galicia, non estaba a favor da denominación de orixe protexida do mexillón. Eso sí que é defender os sectores productivos. Eso sí que é defender a economía dunha rexión, dun pobo. Como defende a Xunta de Galicia o sector bateeiro? Eso tamén o había que decir, e nos sorprende que veñan agora cunha moción agrogandeira a nivel estatal cando realmente Non deixamos ao voceiro. Ben, a exposición que fixo o voceiro do BNG, pois podíamos dar exactamente tamén un argumentario de datos, pero vamos a decir simplemente tres cousiñas moi simples. Altri, Mina de San Fins, Mina de Touro e o que comentaba do Xabaril, porque nos afecta máis aquí a nivel local. Son tres nombres, tres aspectos que a Xunta de Galicia vemos o que está a facer e como lle repercute ao sistema gandeiro e agrogandeiro de Galicia. Eso sí que é apostar por o rural, eso sí que é apostar por Galicia, eso sí que é defender os intereses dos gandeiros e dos agricultores de Galicia. Por eso nos chama a atención que veñamos agora reclamando ao Estado as cousas que lle corresponden á Xunta e non as fai. Non é que non as faga, é que as fai mal. Datos a nivel estatal, xa que a moción iba nese sentido, os damos para que haxe tamén unha correspondencia entre o que vos propoñedes e a defensa que ten que facer tamén o noso partido. O Goberno socialista recoñece o carácter estratégico do sector como proban as medidas extraordinarias adoptadas durante a pandemia. A nivel europeo, o Partido Popular se abstén cando hai votacións a favor do sector agrogandeiro. O Partido Popular se abstén para intentar bloquear a chegada de axudas ao noso país.
Logramos frear os recortes ao orzamento da PAC propostos pola Comisión Europea, de maneira que España recibirá máis de 47.700 millóns de euros ata 2027. Defendemos en todos os foros internacionais a inclusión das cláusulas espello nos acordos comerciais. Logramos, baixo presidencia española, o apoio dos 27 Estados membros para que todas as políticas comunitarias incorporen a exixencia de verificación rural, de maneira que se coñezca o impacto das mesmas nas economías rurais. Convertir a política para o correcto demográfico nunha política prioritaria, destinando só no período 21-23 máis de 13.000 millóns de euros. E así podíamos seguir con datos e máis datos para comprobar que o Estado español defende as políticas agrarias e gandeiras. Cousa que debía facer tamén a Xunta de Galicia aquí, para defender os produtos. Falamos dos produtos agrogandeiros a nivel estatal, pero aquí tamén temos que velar para que os produtos foráneos teñan un control, para que o sector mexilloeiro teña tamén garantías de que o seu produto é de calidade e teña o reconocemento que merece, e non estar sempre ás pensas dos controles foráneos. Iso que ten que velar a Xunta, e non fai. Por iso nos parece unha falsedade todo o que se está traendo e unha burla realmente a situación que vive o sector agrogandeiro en Galicia. O noso voto vai ser en contra. Moitas gracias. Moi ben, moitas grazas. Ten a palabra a voceira de Rianxo en Común. Gracias, alcalde. Neste caso, como en moitos outros temas, detectamos un claro carácter partidista do Partido Popular que intenta utilizar a administración local para a súa batalla nacional, tendo en conta, ademais, que desde a propia Xunta de Galicia non atalla problemas da súa propia competencia. Xa se expuxeron distintos exemplos polos voceiros tanto do BNG como do Partido Socialista, que facemos tamén nosos, pero para non estendernos demasiado non reiteramos. Polo tanto, o Grupo Municipal de Rianxo en Común votará en contra desta proposta. Moi ben, moitas grazas. Ainda que sí que se comentaron unha serie de cuestións, eu sí que quero volver a incidir nelas, non? Porque creo que son importantes, porque ademais, eu creo que afortunadamente, ainda que o certo é que non é o noso un consello especialmente vinculado ao agro, sí que hai explotacións familiares ou explotacións privadas que teñen obxecto sobre todo dunha sorte de autoconsumo, de segunda economía, que é importante ter en conta, incluso é fundamental en moitos casos, e a respecto deso os distintos grupos, sobre todo na anterior legislatura, trouxeron a este pleno distintas propostas, sobre todo que tiñan que ver coa problemática do xabaril, e a respecto deso creo que se deron debates importantes e que máis ou menos sempre chegábamos a unha conclusión, non? E a conclusión pois ten que ver co que foi saindo ata o da hora, non? Se un mira o censo agrario do ano 2020, pois ve que a superficie agrícola utilizada é de 597.993 hectáreas, é dicir, 50.000 menos que no ano 2009 e case 100.000 menos que no ano 1999. Á vez que se reduceu a superficie agrícola utilizada, incrementouse a superficie dedicada á produción forestal. Resulta habitual ver antigas superficies de pasto reconvertidas en plantacións de especies forestais de crecemento rápido, como é o caso do eucalipto, non, por exemplo. Á vez que se reduceu a superficie agrícola utilizada, foron gañando peso as explotacións con superficies agrícolas superiores a 30 hectáreas, as cales representan xa o 43% da superficie agrícola utilizada. É dicir, unha dinámica, por un lado, de reducción e de concentración que se enmarca nunha economía global capitalista que nos levou á paradoxa de que a día de hoxe resulte máis barato un kilo de pementos producidos en Marrocos que en Padrón. E aquí, como foron comentando grupos, dado que é o Partido Popular o que propón a moción, o que cabe preguntarse efectivamente é que fixo o Partido Popular desde as institucións para atallar esta serie de problemas. Non, o certo é que fixo ou pouco ou nada, non? Fixo pouco tamén, como se comentaba antes, para tratar de artellar a problemática do xabaril que nos afecta de maneira moi importante neste Consello e na comarca.
tamén a problemática do lobo que algúns poderan pensar que era allea a estas terras, tamén é un problema que temos e que tampouco a Xunta artellou nos últimos anos, como tampouco a problemática coa vespa velutina, tampouco coa flavescencia dourada que afecta as vides, salía tamén a lingua azul. Estamos agora coa cuestión da gripe avícola. Bueno, o que fai a Xunta unha vez máis é establecer unha serie de medidas e cargar a responsabilidade, en todo caso, nos propietarios de galiñeiros e despois na administración local todo o que ten que ver cos trámites que exixen as medidas postas encima da mesa, non? Dentro deste pouco que fixo, outras cousas que pouco fixo, que ás veces tamén case é mellor non facer nada que facelo mal, non? Saía antes tamén a Lei de Recuperación de Terras, unha lei que recolle unha serie de instrumentos absolutamente inútiles para un territorio como o noso, para unha comarca como a nosa, posto que o fundamental da lei, ou que pretende a lei como objetivo fundamental, é xerar terra alá onde hai falta de terra. Aquí o que nos sobra é terra, o que nos falta é aproveitamento da mesma, non nos falta terra, non? E ademais recuperase nesa lei mecanismos como o Banco de Terras. O Banco de Terras que eu daquela era pequeno, pero cando estaba o bipartito na Xunta de Galicia, pouco menos que se dixo que era unha ferramenta comunista que pretendía expropiar as terras, etcétera, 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 non? Bueno, pois agora recupérase o Banco de Terras, non? Bueno, hai unha serie de cuestións que foron xurdindo que eu creo que non por outra razón, sino por ser o grupo propoñente directamente inhabilitan o fondo da proposta, pero se cadra hai outra cousa máis grave na proposta, ou se cadra máis, bueno, que xera un pouco repelús, non? Que esa referencia velada, pero intensa ao mesmo tempo, a políticas ambientalistas, exixencias ambientais. Bueno, recollese no corpo da moción varias referencias a esta cuestión, non? E isto recorda, non hai moito, alrededor desta polémica que xurdiu a respecto das distintas concentracións e demais, incluso o propio Feijóo falou de dogmatismo ambiental, non? Eu sinto que lles moleste cando se vincula o Partido Popular aos grupos de extrema dereita, fundamentalmente a Vox, pero, bueno, finalmente levar unhas siglas implica tamén outra serie de cuestións máis que a parte bonita do mesmo, non? É a ultradereita que van poñendo na axenda este tipo de expresións de dogmatismo ambiental, etcétera, etcétera, non? Criticando a axenda 2030, falando dunha serie de supostos lobes e conspiracións que, bueno, que non ten sentido tampouco abordar aquí, e que son impropias dun partido como é o Partido Popular falar dese tipo de cuestións, pero en realidad cousas que parecían tan afastadas non están. De feito, tuvo éxito a todo este argumentario que xurdiu alrededor destas concentracións e que os grupos de ultradereita e tamén o Partido Popular detrás quixo canalizar ese descontento, non? Tuvo éxito, tanto é así que, claro, a vista das eleccións europeas que axiña terán lugar no mes de xuño, se non recordo mal, xa a Comisión Europea pois xa botou terra en riba dunha serie de medidas que bueno, instaban a reducir o uso de fitosanitarios, o uso de pesticidas nun 50% antes do 2030. Bueno, pois medidas como esa, que teñen por obxecto protexer nada máis e nada menos que a saúde humana, pois ocultanse ou apártanse ou directamente se renuncia a elas, dado que, bueno, pois haberá unhas eleccións dentro de pouco e a extrema dereita e a candela a dereita europea pois vai poñendo encima da mesa que a Axenda 2030 é o problema que teñen os agricultores, que estas políticas ambientalistas é o problema que teñen os agricultores, etcétera, etcétera. O problema que teñen os agricultores en Galicia son uns casos concretos que se comentaron e fundamentalmente no Estado o que está sendo o problema da seca. O problema da seca non é causado polas políticas ambientalistas, senón pola falta de políticas ambientais. Entón, bueno, non cabe moito máis que añadir. En todo caso, se non recordo mal, saían unha serie de propostas para incluir na proposta. Non sei se o Partido Popular quere facer algunha alusión á inclusión das mesmas ou non. Sí, non teríamos un reparo en incluir a proposta, a coletilla que promulga o voceiro do BNG. O que sí que non é de recibo que tache de paripé este argumentario, esta defensa
dos agricultores españoles, porque penso que eles non se manifestan de bo grado, eles se manifestan é porque necesitan e teñen falta desa atención, o que reclaman creo que é lícito. Creo que é lícito e as exposicións que poñen están aí. Non son protestas masivas en toda España. O sea, eles se protestan é por algo, e non é porque os incentive o Partido Popular a protestarse. Fano, teñen os seus motivos, e van en contra de varios decretos e leyes que promulga a Unión Europea, porque é moi fácil estar lá en Bruselas, moi cómodo a nivel funcionariado, e regular a golpe de ideario a realidade levala a cabo no día a día, tanto de gandeiros, pescadores, do sector agroalimentario, ten que implantar esas medidas que ao final recaen sobre eles todos os custes. Claro, o produto nacional metémoslle tasas, temos que cumplir as perspectivas medioambientais, que é certo que os temos que cumplir, oxalá foran máis rigurosas, pero que sean para todos. O que non pode ser, o produto nacional enchémolo de trabas e abrimos o abanico ao produto estranxeiro. Non, señor, pois se é para todos, os países que queiran comercializar aquí en Europa, pois que se rixen polas mesmas condicións co que se rixe o produtor europeo. E non é o caso. Esa é unha das maiores demandas que les reclaman. E penso que están no lógico. E por dar un dato ao voceiro do PSOE, que tamén ten responsabilidade ao PSOE, creo que é o BNG por apoialos tamén, porque gobernan en Madrid co apoio do BNG, datos do Ministerio de Agricultura do 2023. A produción baixou un 12,4%, máis de 3 millóns de toneladas menos de frutas e hortalizas. As exportacións baixaron un 10%, as importacións aumentan un 24%, e as explotacións ganadeiras perden máis de 3 millóns de cabezas de gando. Son datos do propio Ministerio. O sea que un problema está aí. Se non queredes ver, pois, bueno, no ver. Non é por exigencias do PP. Ese problema está aí e hai que intentar buscar solución. Se non queredes ver, pois é o voso problema. E como non, o PP sempre ten a culpa de todo. E o PP fai moi mal. E o PP presentase a unhas eleccións e acaba de gañar. Porque fai moi mal. Entonces, eso creo que debedes ver un pouquiño e pisar máis os pés na terra e ser máis consecuentes co que expoñedes. Moitas gracias. Pedía a palabra o voceiro do Partido Socialista. Ben, a interpretación dos datos é libre e nós non estamos en contra do sector agrogandeiro nin moito menos, ao contrario. Eu creo que hai que buscar entre todos unha situación de axuda, pero o que estamos expoñendo é que o que non pode propoñer as axudas é o lobo. A enquisa de poboación activa reflecte unha realidade preocupante no sector agrogandeiro galego. Durante os gobernos do PP na Xunta, segundo trimestre de 2009 a cuarto trimestre de 2023, e que se fará extensivo hasta 2027, o número de ocupados no sector da agricultura disminuiu en Galicia o 26,3%, de 97.000 a 71.500 persoas, reducíndose en case o 50% no caso das mulleres, 39.500 a 20.800. No mesmo período, a reducción a nivel estatal é do 2,5% e 1,2% respectivamente no caso das mulleres. Os datos poden interpretar de moitas formas e as mocións se poden presentar tamén de moitas formas. Se for unha proposta para sumar e para buscar realmente unha solución, nós nos sumaríamos encantados para poder aportar e solucionar un problema. Mais é unha situación estatal no que nos atanxe aquí a Rianxo, pois se expuxeron antes os distintos voceiros situacións que se podían solucionar. A intervención vai referida sobre todo porque é interesante que vostede facía mención a que os ganadeiros se están manifestando porque teñen dereito, porque se non fixeran manifestación da sanidade, manifestación de educación, manifestación do sector do mar. Según o teu partido, iso era un paripé todo, era orquestado, unha situación política. Non, é a xente que está cansada. É a xente que quere uns servicios de calidad.
igual que o sector agrogandeiro. Entón, se un é válido, as outras tamén son válidas. Sí, son válidas. É máis válida se ides vos diante na pancarta, que como ides, pero bueno. Pasamos a... Perdón? Se acepta a inclusión que nos dixemos, Dixo que sí, creo. que tome nota a secretaria. Pasamos a... Queda grabada na acta, creo que está... Pasamos a ratificar e a votar a proposta. Votos a favor da ratificación? Unanimidade. Votos a favor da proposta? Partido Socialista e BNG, Partido Popular e BNG, abstencións, votos en contra, Partido Socialista e Renxo en Común. O seguinte punto é unha moción do Grupo Político do Partido Socialista sobre o Día Internacional da Concienciación do Autismo. Ten a palabra a voceira do Partido Socialista. Ola, boa noite a todas e todos. O Grupo Municipal Socialista de Rianxo, de acordo ao amparo do previsto no Real Decreto 2568/1986 do 28 de novembro, polo que se aproba o Regulamento de Organización, Funcionamento e Réxime Xurídico das entidades locais, o Grupo Municipal Socialista do Concello de Rianxo propón a seguinte moción. O próximo día 2 de abril é o Día Internacional da Concienciación sobre o Autismo. Un día sinalado para moitas persoas, para moitas familias do noso concello que conviven con esta discapacidade. Somos conscientes de que un día, 24 horas, non é nada comparado con toda unha vida, pero sí que creemos importante aproveitar esta data para darlle visibilidade, pois é unha discapacidade con moitos falsos mitos, moitas etiquetas que non son tal. Hai moitas persoas autistas no noso concello, cativos e cativas, adolescentes e persoas adultas, grandes loitadores e loitadoras de batallas silenciosas contra moitos impedimentos e moitas barreiras que na maioría dos casos, como pasan noutras discapacidades, lle veñen impostas pola propia sociedade, inconsciente destas batallas. Sabemos que as cousas non se cambian con chasqueo de dedos, oxalá. Entón, comecemos por cambiar pequenas cousas que pode saber a pouco, pero pode resultar un todo para moitas persoas. Facendo a colación á frase "se cambiamos a forma de ver as cousas cambian", podemos comezar a cambiar e planificar e executar propostas de xeito máis inclusivo e non deixar a esa parte sempre fora da vida do noso concello. Por todo isto e máis cousas que podíamos recalcar e destacar en torno a este tema, este grupo municipal quere instar non somente ao equipo de goberno, senón a todo o pleno municipal a participar da campaña Autismo España, Light That Blue, ilumínalo de azul, rexistrando a fachada do concello para que esta se ilumine de azul como xesto de solidaridade hacia as persoas autistas e as súas familias, na propia data ou datas cercanas. Neste punto acercabas un modelo de carta da propia asociación para aderirse a esta campaña con enlaces á súa páxina para a súa información. Programar actividades inclusivas para a conmemoración desta data e facer partícipes tanto a familias con nenos e nenas adolescentes como a persoas adultas para unha maior concienciación e como punto de inflexión para ter en conta máis programación inclusiva durante todo o ano nas diferentes áreas do concello. A que sumemos iniciativas, esforzo, ganas, pero sobre todo empatía e comecemos a traballar para facer do noso concello un lugar donde nadie se queda atrás. Temos recursos de profesionais, educativos, logísticos, pero sobre todo o que temos son moitas familias e moitas persoas que están dispostas a colaborar e participar, que é o realmente importante. Gracias. Moitas grazas. Ten a palabra voceira do BNG. Gracias.
Ben, nos parecenos ben esta proposta do Grupo Municipal PSOE, mas votamos en falta medidas concretas como é, por exemplo, como son ampliar e mellorar os servizos públicos, como é os servizos educativos, dotando de recursos ordinarios como persoal formado en pedagogía terapéutica, en audición e linguaxe, ampliar a dotación de recursos especializados, como son os equipos orientadores específicos, así como ampliar e mellorar os servizos sanitarios, os servizos de pediatría e os servizos de psicoloxía pediátrica. Ademais de ampliar estes servizos, tamén botamos en falta medidas para asegurar espazos inclusivos, como son, por exemplo, festas con control dos ruídos, con limitación ou eliminación dos foguetes e das orquestas. Polo tanto, non nos parece mal esta proposta, pero tamén nos parece unha proposta insuficiente para o que é a concienciación do autismo. Moi ben, moitas grazas. Ten a palabra o voceiro do Partido Popular. Nos, esta proposta, ímola apoiar, parecenos oportuna. Moi ben, moitas grazas. Ten a palabra a voceira de Rianxo en Común. Gracias, alcalde. A Organización das Nacións Unidas instaurou o 2 de abril como Día Mundial da Concienciación sobre o Autismo para darlle visibilidade ás persoas con TEA, apoio ás súas familias e recoñecer os seus dereitos. Estímase que hai ao redor de 450.000 persoas co trastorno do espectro autista en España, afectando a 1,5 millón de persoas se temos en conta as súas familias. Esta condición dificulta considerablemente o seu desenvolvemento no día a día, polo que a sociedade en xeral e as distintas administracións en particular temos o deber de facilitarlle a vida das persoas que o presentan. Desde o Concello de Rianxo comprometémonos con esta causa, empezando por sumarnos á iniciativa Light It Up Blue, Ilumina o de Azul, o vindeiro martes 2 de abril. Tamén, dentro das nosas humildes posibilidades, trataremos de ser o máis inclusivos posibles á hora de programar as distintas actividades, tanto deportivas, culturais e festivas do noso Concello. Polo tanto, como non pode ser de outra forma, Rianxo en Común apoiará a proposta. Moitas grazas. Pedía un segundo turno de intervención o Partido Socialista. Quería facer unha puntualización sobre o que decides. A moción non vai nese sentido. Sabemos que hai moito traballo que facer, somos conscientes, xa o temos incluído en algunha outra moción, en algún outro pleno. Esta moción é para... Como xa ben dixen no corpo da moción, é un día simbólico, vale? Trátase de concienciar e visibilizar. En algún momento ten que haber un punto de inflexión, vale? Eses días son días sinalados, son días destacados. A mí vou falar de maneira personal. Personalmente non me gustan moito eses días, pero sí que se poden usar un pouco para visibilizar. Entonces a idea era de que aquí en pleno levar esta adhesión a que a fachada do noso Concello como a Casa do Pobo, vale, sexa incluída nesta campaña por parte desta asociación e que na medida do posible se organicen algunha actividade de xeito simbólico para o resto para os veciños e veciñas. Sí que sabemos, estamos neste grupo municipal traballando en moitos aspectos para que o Concello, pouco a pouco, noutras a nivel de asociacións, hostelería, locais e demais, pouco a pouco se ve visibilizando moito máis e que sexamos un poquinho máis inclusivos, vale? Sabemos que a panacea non existe, vale? Non todo o mundo é igual, pero sí que podemos cambiar un montón de cousas para que todo podamos contar con todos, vale? Non simplemente persoas autistas, hai outras moitas discapacidades que no día a día, vale, esas barreiras que
a maioría da población non as encontramos, elas sí as encontran todos os días. Entonces, en todo caso, esta moción iba a poder adherirnos a esa campaña e que haxa ese punto de inflexión, vale, de concienciación un pouco con esa data sinalada, mas sabemos que hai moito traballo detrás. Vale, gracias. Moi ben, moitas grazas. Como máximo responsable do Executivo, compre non só apoiar a proposta, senón incluso recoñecer certos errores xa neste tempo respecto de todo canto, ou mellor dito, de prácticas en contra do que se di nesta moción. En todo caso, bajar do que non sea máis que un erro do que aprender e do que tomar boa nota respecto de outras ocasións. Pasamos a ratificar e a votar a proposta. Votos a favor da ratificación, unanimidade. Votos a favor da proposta, unanimidade tamén. E a última proposta é unha moción presentada pola AMPA os Judiños Alfonso Daniel Rodríguez Castelao sobre o cumprimento da normativa en materia de accesibilidade ao colexio que leva o dito nome. Darei lectura á proposta para tampouco non facer ningún tipo de xuízo de valor e únicamente reproducir o texto tal cual foi presentado pola AMPA. Conforme á Lei Galega 10/2014 do 3 de decembro de accesibilidade en conexión con outros preceptos constitucionais e legais, os poderes públicos están obrigados a implantar e adoptar as medidas necesarias para conseguir unha sociedade inclusiva e accesible que garanta a autonomía das persoas, evite a discriminación e favoreza a igualdade de oportunidades, especialmente para as persoas con discapacidades, faga realidade o concepto de accesibilidade e deseño dos espazos públicos para todas as persoas, facilitando o seu uso universal con plena seguridade. As instalacións do Colexio Alfonso Daniel Rodríguez Castelao incumpren esta normativa. Non cumpren as condicións de accesibilidade universal, deseño universal, inclusión social e igualdade. O colexio non pode ser utilizado por todas as persoas en condición de seguridade, comodidade e de xeito autónomo. É preciso a súa adaptación e deseño especializado, así como tamén eliminar as barreiras arquitectónicas que limitan o acceso e dispoñer medidas de apoio, produtos de apoio, apoio persoal, mobiliario urbano e realizar obras de rehabilitación e reforma. Non cumpre a reserva de espazos de aparcamento para persoas con mobilidade reducida dentro das instalacións do centro escolar. Non cumpre a obrigación de acceso interior aos edificios nin de comunicación horizontal. O colexio carece de itinerarios accesibles e comprensibles. Non permite a circulación de persoas en cadeiras de rodas. O pavimento non está axeitado para limitar o risco de esbaróns e facilitar o desplazamento das persoas con discapacidade e tampouco hai comunicación visual. Non cumpre a obrigación de mobilidade vertical. O colexio carece dun medio accesible alternativo ás escaleiras, nin ascensor, nin rampa. Non cumpre a obrigación de aseos accesibles e adaptados. Non cumpre a obrigación de sinalización internacional de accesibilidade. O colexio Alfonso Daniel Rodríguez Castelao conta cunha alumna en cadeira de rodas que cursa o segundo curso de infantil e que dentro dun ano terá que pasar para o primeiro andar. Varios alumnos con mobilidade reducida e varios pais en cadeiras de rodas que non poden acceder a moitas dependencias do centro. Ademais, todos os anos ao longo do curso hai alumnado que precisa o uso de muletas por diversos motivos. Así pois, urxe a instalación dun ascensor en cada un dos edificios do colexio, a remodelación de todos os aseos, a mellora na accesibilidade ás instalacións interiores e exteriores do centro, aparcamento para persoas con mobilidade reducida dentro das instalacións do colexio, instalación e modificación de ramplas no exterior e colocación de barandas e pasamáns. Por todo o antedito, a AMPA aos Judiños proponlle ao Pleno da Corporación Municipal que adopte o seguinte acordo. Instar á Xunta de Galicia o cumprimento da normativa en materia de accesibilidade ao Colexio Alfonso Daniel Rodríguez Castelao de Rianxo e a realización das obras menores consistentes na instalación dun ascensor en cada un dos edificios do centro escolar, a remodelación de todos os aseos e a mellora na accesibilidade ás instalacións interiores e exteriores do centro, rematando coa discriminación que sofren as persoas con problemas de mobilidade e ou con algunha discapacidade e que impiden a súa plena participación
nas actividades escolares. Isto é todo. Ten a palabra o voceiro do BNG. Nós, como non pode ser de outra maneira, estamos totalmente de acordo ca proposta de Amparo Gudiños. E máis, no primer pleno ordinario que houve desta legislatura, o BNG trouxe unha proposta que foi aprobada por a maioría que amplía aínda máis o que propón nestes momentos a Amparo Gudiños. Naquele momento propoñíamos os dos ascensores para resolver os problemas de accesibilidade nos dos edificios. Comentábamos que ningún dos dos edificios conte con elevadores, polo que se dificulta o acceso á mobilidade de personas con mobilidade reducida. Tamén solicitábamos naquela moción a rehabilitación da fachada, saneamento inodoros e facer os baños accesibles, a carpintería exterior da edificación e pintura. Tamén pregábamos naquele intre a actuación para habilitar a antigua vivienda da Consellería para facer ali a sala de profesores e aumentar o espazo da biblioteca no colexio. Tamén outra das cousas que propoñíamos era o peche exterior. Necesitábase mellorar o peche exterior para a xogada do centro e para conseguir unha solución integrada. Todo isto estaba no primeiro proxecto que a Xunta tiña feito. Despois foise quitando un proxecto de 1 millón de euros que abarca o Plan Nova da Arquitectura Pedagóxica e foise retirando todas estas melloras. Lembrome que naquele pleno o voceiro do PP había dito que se ele fora o alcalde, que estaría día todos os días na Consellería de Educación. Sí, me gustaría tamén preguntar que fixo a Corporación do Goberno actual en estes intres que se estuvo traballando. Moveuse, fixo xestións. A parte, decía o voceiro do Partido Popular, nós non temos neste momento a cada día, pero nós presentamos o 25 de agosto no pleno do Parlamento, que se levou no mes de outubro, por a nosa diputada Rosana Pérez, a mesma moción. Esta mesma moción foi debatida no pleno do Parlamento e a señora diputada do Partido Popular, Elena Suárez, tirando do argumentario do Partido Popular, veu dicindo que todo o que se gastaba estaba ben e que non se podía neste momento facer máis achega, polo que votaron en contra. Nós desde aquí, a nosa labor como partido, como bloque, é seguir apoiando a comunidade educativa nestas e noutras loitas, pero esta loita de accesibilidade penso que neste ano 2024 penso que é vergonzoso que non teñamos en todo o que é o contorno, todo o edificio do colexio unha accesibilidade 100%, tanto en aseos como en todas as partes do Concello, e que non sei cal é o motivo por o cal o Partido Popular, a Xunta neste momento considera denega este ben que é necesario e xa digo, primordial para un centro educativo. Entonces, o noso apoio incondicional a estas e outras causas que sean xustas como esta. Moi ben, moitas grazas. Ten a palabra o voceiro do Partido Popular. Moitas gracias. Nos creemos que estas demandas son axeitadas e son necesarias. É un imperativo legal velar pola accesibilidade. Pídese a calquera comercio do local con unha licencia de actividade que cumpla os parámetros de accesibilidade e nun colexio non vamos a ter esas accesibilidades. É indispensable que o teñamos. Por eso, sigo reiterando que a día de hoxe non se teña xa conseguido un acordo para que estas medidas de ascensores e habilitacións
non estean xa en fases ou encamiñadas en fases a que estean executadas, considero que en outro axuntamento esta situación non se daría. Vexo que non hai capacidade negociadora desde este goberno para conseguir isto. Depende da Xunta, pois hai que moverse, porque estes requirimentos son indispensables. E sigo dicindo, isto estaba contemplado no proxecto. Non se pode permitir que isto non se leve a cabo. Nos apoiamos a estas medidas que deben quedar solventadas. Moitas veces. Moitas grazas. Ten a palabra o voceiro do Partido Socialista. Moitas gracias, señor alcalde. Por fin estamos de acordo co Partido Popular. E que nós tamén coincidimos en que se fora en outro concello estaría feito. Pero se fora un concello de color azul. De color azul. Sempre temos a mesma teima sobre que temos que ser insistentes en visitar, en tocar as portas. Volvemos a facer a mesma pregunta que fixemos anteriormente. A oposición está para acompañar e tamén velar polos intereses de Rianxo. E xa que vos tendes tanta conexión directa ca Xunta, pois traballen vostedes para o beneficio de Rianxo e aporten vostedes as solucións a nivel de infraestructuras que lle falta non só ao Colexio Castelao, sino tamén ao Brea Segade, e desa forma demostraría que o Partido Popular sí que ten interés en que Rianxo progrese. Pero, estamos de acordo en iso. Con respecto a este proxecto que nos trae aquí hoxe a AMPA do Colexio Castelao, refrenda o que xa sabemos, que é o clientelismo, o favoritismo nos concellos, a venta de obras por fascículos, a atención partidista interesada. O proxecto era 1 millón de euros no final. O proxecto inicial era de 1.600.000 euros. E o que se quita, o que se saca do proxecto é exactamente todo aquilo que non entra na mellora da eficiencia enerxética. Porque o que fixo o Partido Popular na obra do Castelao iba referida a unha subvención a través de fondos europeos para mellorar a eficiencia enerxética do colexio. Entón non lle collía, non podía invertir fondos propios, non podía facer unha obra de forma integral para mellorar o colexio dunha sola actuación, senón que había que intentar vendelo por fascículos porque alargamos un poquinho esa dependencia de que estamos traballando de forma intensa. Mellorar a eficiencia enerxética non só é a envolvente, senón é o cambio da caldeira, sino a mellorar as prestacións tamén que teñen os rapaces nas aulas. E con respecto á accesibilidade, nos centramos tamén na accesibilidade aos 2 pabellóns, nas rampas e ascensores. Tamén temos que remarcar que o Brea Segade está exactamente igual e podíamos facer o mismo extensible ao que pasa en aquel colegio. Pero xa o dixemos moitas veces, a accesibilidade, o Colexio Castelao, por características ou por funcionamento, tamén fai uso do pabellón polideportivo. E a accesibilidade que lle corresponde tamén á Xunta de Galicia é a modificación no tránsito dos alumnos ao uso desa instalación deportiva. O presentamos xa a nivel parlamentario. Temos que intentar instar á Xunta a que faga o que xa se lle dixo que tiña que facer hai un ano. Imos estar sempre así. Entón, poñan voluntad vostedes como grupo municipal e participen xunto coa Xunta para que se solucione o problema. Porque dentro de 3 meses traeremos a mesma moción e dentro de 6 meses traeremos a mesma moción. E estaremos igual hasta que a Xunta de Galicia teña a voluntad. Non é que o Concello teña a necesidade. Non é que casi 800 pais teñan a necesidade. Non. É a voluntade. Cando eu tiña voluntad, pois o farei. Me acordo de que está ali Rianxo e o fago. Así funciona. Así funciona. Entón, non nos diga que temos que ir tocar as portas, porque as portas sabe ben vostede que non as abren. Non as abren. Lamentamos a situación de estar sempre debatindo esta situación, pero é a desesperación dunha AMPA, a desesperación dunha comunidade educativa, a desesperación duns pais que ven que como os seus fillos teñen algunha situación comprometida, pois teñen que verse en situacións de axuda para poder facer o que é obligatorio, que é a enseñanza, a asistir ao centro educativo. É que é prioritario. É que a nivel municipal lle obligan a ter ascensores. E, en cambio, nos colegios se olvidan de facer. E podía facelo con recursos propios.
podía, en vez de meter outra vez cartos en Porto do Son para remodelar a segunda remodelación da fachada marítima, oye, Rianxo está aquí ao lado. O noso voto, evidentemente, vai ser favorable e apoio absoluto á comunidade educativa dos colexios de Rianxo. Moitas gracias. Moi ben, moitas grazas. Ten a palabra a voceira de Rianxo en Común. Gracias, alcalde. Durante os últimos meses, no Centro de Educación Infantil e Primaria Alfonso Daniel Rodríguez Castelao de Rianxo, leváronse a cabo unhas apreciables e importantes obras de rehabilitación integral nos 2 edificios que conforman este centro educativo. Contando cun orzamento de 1 millón de euros, o obxectivo desta actuación supuxo a mellora das condicións xerais do centro, posto que se acometeu a reparación das gretas da fachada e a súa impermeabilización mediante un sistema de illamento térmico polo exterior, así como o cambio de cubertas. Ademais, cambiáronse as carpinterías das ventás, un total de 111, e colocaron canlóns e baixantes pluviais. Tal e como explicou no seu día Román Rodríguez, conselleiro de Cultura, Educación, Formación Profesional e Universidades, estas medidas permiten conseguir un aforro enerxético do 57%, enmarcando estas obras no obxectivo do Plan de Nova Arquitectura Pedagóxica de facer os centros máis sostibles desde o punto de vista medioambiental e máis confortables para a comunidade educativa. Como non podía ser de outra maneira, estas obras foron ben acollidas pola comunidade educativa e pola veciñanza en xeral, xa que este centro escolariza a maioría do alumnado de educación infantil e primaria do noso concello, unha edificación con preto de medio século que desde hai tempo presentaba importantes carencias, a pesar das intervencións puntuais que se fixeron desde a súa inauguración. A pesar da valoración positiva desta intervención, consideramos que se perdeu unha boa oportunidade para resolver carencias significativas do centro, sen que esas melloras implicaran un incremento importante sobre o montante da intervención xa planeada. No pasado mes de setembro, este goberno mantivo unha xuntanza na Coruña coa Xefatura Territorial de Educación na que precisamente se trataron estes temas que formulan desde a AMPA. Incluir entre as obras que por entón estaban en execución as relacionadas coa accesibilidade de persoas con mobilidade reducida, incluir ramplas, ascensores, baños adaptados e estudar outras actuacións a acometer a curto prazo para facilitar a mobilidade de persoas con dificultades sensoriais e cognitivas. A maiores, fíxoselle saber que a biblioteca carece de tamaño suficiente, podendo ampliála trasladando os despachos de administración e do equipo directivo á antiga vivenda do conserxe. A necesidade de introducir as recomendacións do Plan de Nova Arquitectura Pedagóxica sobre as características das luminarias e a intensidade de luz en cada un dos espazos. Recordámoslle a suxestión que fai o documento do que acabo de falar de cambiar as caldeiras de gasóleo de baixo rendemento por outros sistemas renovables de maior eficiencia. Actualmente hai colocado un depósito provisional de 700 litros posto polo Concello debido a que o seu propio perde gasóleo. E, por último, indicámoslle a falta de renovación do peche exterior que percorre todo o centro. Como en moitos outros casos, que sí, imos e petamos as portas, escóitannos, se cadra, toman nota, pero á hora de verdade seguimos sen ter noticias de que teñan o máis mínimo interese en asumir todas estas suxestións, polo menos a curto prazo. Seguiremos loitando, consideramos que a unión fai a forza e unidos podemos conseguir máis e mellor. Polo tanto, como non pode ser de outra maneira, Rianxo en Común vai apoiar a proposta que hoxe achega a Asociación de Nais e Pais de Alumnos e Alumnas Os Gudiños do CIPDR Castelao. Moi ben, moitas grazas. Preguntaba, por suposto. Por alusións. O que comenta o voceiro do Partido Socialista. Como se dependera de nós o feito de que non haxa ascensores no Castelao. Nós estamos a prol desas demandas e nós xa lle propuxemos e tendemos a man ao equipo de goberno de Rianxo en Común da nosa colaboración, a cal foi rexeitada por motivos ideolóxicos, dito textualmente. Entonces, nós non podemos facer máis, nós tendemos a man e temos un rango de actuación e chegamos ata onde chegamos. Quen goberna é o alcalde. E o equipo de goberno actual está nas vosas mans o conseguir cousas. Se non sodes capaces de conseguir cousas,
tanto para vós como para o resto dos grupos, non achaquedes ao Partido Popular local de Rianxo que non se consigan esos feitos. Nós non estamos gobernando. E volvo a insistir, e volvome a reiterar, si nós estuéramos gobernando, isto a día de hoxe non sería un problema, non estaríamos aquí debatindo esta insignificancia. Nada máis. Pedía a palabra o voceiro do Partido Socialista. A oposición está para fiscalizar e controlar, pero tamén está para acompañar, máis alá de que se forme parte dun goberno ou non. É dicir, tender a man non é tender a man para cogobernar. Tender a man tamén é para... Tender a man para axudar, porque este... Non entramos en debate, por favor. Este grupo municipal se leva traballando, a parte das propostas que seguirán trasladando ao goberno ao longo desta legislatura, máis la de participar no goberno, non? É a forma que entendemos de facer a política, de facer a oposición, e o seguiremos facendo. E non é cuestión de ideoloxía, non é cuestión de voluntad. E a cuestión de que se remarca de forma continua de que temos que ir á Xunta, pero non pasa ca Diputación. Ca Diputación eso non pasa. Pasa só cando falamos da Xunta. A Diputación chamase e aténdeche. E a Xunta non. É curioso. Moitas gracias. Moi ben, moitas grazas. Dixía antes que, aproveitando a pregunta que me facía ou que nos facía o voceiro do BNG respecto do que fai este grupo de goberno, aproveito para contestar outras cousas que saíron. O que fai este grupo de goberno é intentar que, por suposto, nos servizos que nos corren, corresponde a nós levar a cabo que sean o mellor posible para todos e para todas. E o que non nos corresponde a nós, o que intentamos é, ou que facemos, mellor dito, é reclamarlle a quen corresponde a que cumpla cas súas competencias, e ademais intentamos que nos fagan caso, pero exiximos. Pero máis que iso, porque ademais o que facemos como goberno, pero tamén como consello, é facer igual que facían os gobernos anteriores, que, por suposto, tamén facían esta labor de exigencia, non me cabe dúda, é asumir competencias que non son propias ante a deixadez da Xunta de Galicia. Podía aquí citar un cento delas, pero no ámbito educativo asumimos máis labor de mantemento dos centros da que nos corresponde, moitísima máis. Asumiuse os cambio dos peches dos colexios de Asados, asumiuse o cambio do peche do colexio de Tarajoña, aínda sendo competencias da Xunta, asúmense obras menores ou non tan menores prácticamente de maneira semanal en todos os centros. En Tarajoña vense de destinar unha importante cantidad de diñeiro a poñer, a desentar o espacio anexo, o pabellón que dispoñen os rapaces para o seu uso cando chove, etc. Un esforzo económico importante no que incluso poderíamos enjadir sufragar os gastos de persoal que traballa neses centros, como é o caso dos conxerxes. Cuestións que, durante esta última legislatura ou a legislatura que pasou, afortunadamente a FEGAM ben facendo reclamacións que van facendo súas e que van poñendo encima da mesa sin que ninguén as atenda. Entendo que tampouco a FEGAM ten capacidade negociadora, ou polo menos está á altura do Consello de Rianxo, o cal tamén non serve para sacar peito se queren darlle a volta á cuestión. O que di, eu non sei se o di, non sei se o subconsciente o traiciona ou se realmente o di con convencemento, o cual se cadra é máis grave, porque non é a primeira vez que o di. É tal xa a desfachatez que teñen cando están nas institucións que din directamente, non na rúa, ni nun meeting, sino nun salón de plenos, nunha sesión ordinaria do pleno da corporación, din frases tan rotundas como se nós non gobernamos non hai servizos públicos. Dixérono de maneira reiterada respecto do centro de día, se nós non gobernamos non haberá centro de día en Rianxo, ou, acabo de dicir agora, estou intervindo, non ten a palabra. Está mentindo, non estou dixemos intervindo eso. eu, non ten a palabra. Vale. Ou, acaba de dicir agora, nós tendemos llamar ao goberno, se o goberno aceptará a nosa man, isto non era un problema, como o goberno non toma a nosa man, isto é un problema. Claro. Está sendo un problema. Está sendo un problema porque este goberno non ten capacidade de negociadora, por tanto, simplemente vou instalo a dúas cousas. Insto, por un lado, a que recorde unha noticia que teño aquí diante do 14 de abril de 2023 que titula el PP propone mejorar la accesibilidad del Colegio Castelao. E abaixo enjade, el candidato
José Luis Castiñeiras, pidió al conselleiro de Educación un ascensor e baños adaptados para el centro. Alégrame saber que a súa capacidade de negociación está a nosa altura, cando menos. Non direi menos, pero está a nosa altura. Non goberno. Pero ademais vou non instar a outra cousa. Eu asumo, se usted quere, eu asumo a nosa capacidade, a nosa falta de capacidade absoluta para resolver este problema. Vou na asumir. Insto a que vostede consiga unha reunión co Conselleiro de Educación na que estén presentes os grupos municipais, así como as AMPAs deste municipio, as AMPAs de cada un dos colexios. Insto a que consiga esa reunión, a que nos permita estar todos os grupos e todas as AMPAs presentes. Ofrézolle, ten á súa disposición, todas as instalacións municipais, as que queira, para ter esa reunión. Estou convencido de que ningún dos grupos que estamos aquí rechazará a invitación, ni ninguna das AMPAs. Se vostede consigue esa reunión, podemos abordar este problema, entón, sí, non terei ningún problema en neste pleno onde faga falta recoñecer a súa capacidade negociadora moito máis alta que a nosa, non cabe ningún tipo de dúda. En esa reunión teremos ocasión cada un a expoñer o seu criterio, incluso, quen sabe, ao mellor o propio conselleiro ten ocasión a comprometer esta actuación que falta por facer en Rianxo. Non cabe dúda. Quere que consiga unha reunión co conselleiro de Educación? Estou instando a que o faga, non a min, a esta corporación e ás AMPAs ali presentes, a que nos reciba a todos, a expoñer estas problemáticas e que cada un poida facer os xuizos de valor que estime oportunos. Intentarei, no, veña. Pasamos a votar a proposta. Votos a favor da primeira ratificación. Ratificamos a proposta, votos a favor, unanimidade, votos a favor da proposta, unanimidade tamén. Pasamos ahora ao turno de rogos e preguntas. Ten a palabra o BNG. Comezo. Sí. Rogos. Presentamos o rogo posto que impediron no pleno anterior debatela como moción en pro de que liciten o POS onde estaba incluído o saneamento para vilas, ampliación da rede de abastecemento en Taragoña, hasta abastecemento de agua e reposición na casilla, saneamento de tronco, adquisición de mobiliario de 4 vivendas sociais dos mestres, en total máis de 700.000 euros aportados pola Diputación para proxectos nos que o Concello non ten que poñer dinheiro algún. Eses proxectos están aprobados e completos nos seus permisos. Lembramos saneamento para vilas, ampliación da rede de abastecemento en Taragoña, abastecemento de agua e reposición na casilla, saneamento de tronco, adquisición de mobiliario de 4 vivendas sociais dos mestres. Por lo tanto, rogamos que se sigan a debater as mocións que se presentan sen subterfuxios para impedir o seu debate, como a que acabamos de sinalar e que pretenden transformar en rogo para non ter que manifestarse ou votala ou impedir que o resto dos grupos a debatan. Preguntas. Queremos nos dar explicación e con ela aos veciños de Casilla, aos veciños de Vilas, Taragoña, Rianxo, que non teñen servizos porque o grupo de goberno non licita estes proxectos pese a ter 700.000 euros concedidos. Que motiva esta demora? Para cando os orzamentos? Lembrarlle ao actual goberno que durante a súa etapa como oposición, sempre que tiñan oportunidade, recalcaban que isto non acontecería cando estiveran no poder, pois teríamos orzamentos desde o primeiro momento. Xa pasou este primeiro momento e non temos sequera proxecto ni xuntanza de voceiros. Lembrarmolles que neste momento están gobernando cuns orzamentos prorrogados, uns orzamentos prorrogados do goberno anterior. Están ustedes traballando cuns orzamentos prorrogados do goberno BNG, goberno PSOE. Están a estudar alternativas semellantes a unha segunda fase do IDAE para renovar, como fixo o anterior equipo do goberno, o resto das luminarias e cadros de mandos. Recordade que na primeira fase se completaron o 60% das luminarias e o 40% do grupo de mandos. No verdadeiro pleno de convenio coa FEM, coa Federación Española de Municipios, no que os tres grupos do Concello, Rianxo Común, PSOE e PP votaron a favor, e nós, o BNG, votou en contra, o presidente da corporación díxenos que supoñería o estar dentro desta federación un aforro moi elevado para o Concello de Enerxía Eléctrica. Chegou a dicirnos incluso 300.000 euros. Pode dicirnos e mostrarnos
que informe dos servicios técnicos acredita esta información? Saben vostedes que ao estar dentro da central de compra todo ou a maioría dos servicios irán cara a multinacionais ou empresas grandes? Como, por exemplo, Iberdrola na electricidade. É esa a forma de facer política do tal goberno, priorizando as empresas multinacionais? Exploraron outras alternativas? Exploren, por exemplo, algún concello do bloque, o concello de Moaña. Estudiena e explórena. Que sabemos do argumento do uso das vivendas sociais na Casa dos Mestres? Pois que o anterior goberno xa estaba un borrador feito. En estes 9 meses de goberno de Rianxo en Común non temos ninguna nova sobre os mesmos, nin sobre o concurso, nin sobre o concurso respondente á súa adxudicación. O acontecido o día de Rosalía é unha demostración da cultura que quere e propón este grupo de goberno de Rianxo en Común. Sabendo que chovía, cousa rara no noso concello, o máis doado non sería manter o gato en vez de adialo e trasladalo ao auditorio ou cuartel vello? Como está avanzado na tramitación deste pexón xa aprobado ante a Xunta? Repostaron os requerimentos da Xunta? Sábese algo da tramitación en costas? Hai 8 meses este concelleiro fixo unha petición dun expediente. Hai un mes fixen outra petición do outro expediente. Vou ter que pedir amparo á señora secretaria, porque despois de 9 meses, cando por lei, en teoría, teñen que felicitarmo en 5 días, levo 9 meses esperando por un expediente e agora un mes esperando por un expediente. Non sei se a señora secretaria me pode un día recibir e explicarme que é o que teño que facer, se acudiu a Obrador do Pobo ou que pasa con estes expedientes. Hai xa 6 meses, 7 meses que vimos sempre ca mesma pregunta. E sempre, o xa non está con o señor concelleiro de Obras, sempre, sí, pero Marquesiña de Sete Fogas, chovendo continuamente, levan 6 meses sin cristales. 2 cristales que faltan na Marquesiña de Sete Fogas. Levo 6 meses, pleno tras pleno, repetindo. Farola do Parque Empresarial. No anterior pleno, repetindo, que estaba dobrada con peligro de caída sobre a pública. A semana pasada chamei ao Concelleiro de Obras en Fincheira, que hai frente a Saraiva, hai un burato na rúa, díxome que iba a mandar xente, sigo mesmo. A implantación do contedor castaño, como está? Para cando? O 1 de febreiro vai facer un mes da celebración dunha mesa para adxudicar postos no mercado municipal. Transcurrindo este mes, gustaríanos que nos informaran do resultado. Como está o programa educativo do Concello? Aula senior, ESO, programa de memoria, sabemos que hai unha traballadora de baixa, periodicidade, queremos saber onde, a asistencia que hai, faltan en parroquias, hai previsión de chegar a elas. Proxecto alternativo do polígono. Tiñan ustedes, falaban dun proxecto alternativo do polígono. Xo teñen en mente, xo teñen feito, queremos saberlo. Estolo Cifer, como vai? Porque foi declarado pola Xunta como proxecto de interés galego. Sabemos algo máis deste proxecto. Municipalización do SAF. Cando nós gobernábamos xa había unha moción aprobada para o estudo para municipalizalo. Non tuvemos ninguna noticia máis, non sabemos nada máis. Nin se fixo ese estudio, non sabemos absolutamente nada. Mantemento do cuartel vello, Pazo de Rianxiño e Casa de República. Estamos recibindo queixos de varios colectivos de falta de limpieza nestes 3 recintos municipais que acabo de decir. Gustaríanos que se melloraran. Tamén, no de obras,
Hai un espello que fa tandeiro frente a Beliñas hai moito tempo e tampouco sabemos nada dese espello. Teñen previsto iniciar algunha campaña de trampeo para loitar contra a velutina? Escola Infantil da Galiña Azul. Que accións de mellora de infraestructura se levaron a cabo? Fíxose algo respecto á problemática que temos de falta de prazas? E por último, xa empezadeo xa. Por que non nos avisan repetidamente para actos institucionais? A semana pasada un acto da Diputación. Hai a dedicación concreta da Diputación de non avisar ao bloque? O Concello tomou decisión de non avisar? Nada máis. Parece ben. Empezando por este último, a Diputación non fixo unha visita institucional ao Concello, fixo unha visita a unha reunión de traballo. Unha reunión de traballo que tiña por exeto xuntarse o presidente e a deputada de Política Social coas traballadoras do servicio e con traballadoras do SAF. A Diputación dou instruccións a respecto de a quen tiñamos que convocar do servicio e, ademais, se lle interesa, que non sei se lle interesa, a reunión foi proveitosa, as traballadoras poderon expoñer moitas das súas problemáticas que teñen que ver fundamentalmente coa falta de persoal dende fai moitos anos no servicio e con outra serie de cuestións das que a Diputación tomou boa nota e incluso fixo certas propostas de mellora. Houve en outras ocasións nas que o presidente da Diputación veu a este Consello, se nos dou instruccións tamén para que fixéramos dado que era unha visita institucional, unha visita ou unha invitación aos grupos municipais, fíxose nesta ocasión, como noutras, ven o presidente ou algunha deputada, algún deputado provincial a manter unha reunión de traballo e non se traslada aos grupos, igual que non se traslada cando alguén deste goberno vai á Diputación a ter unha reunión de traballo. Por tanto, non se trata de reunións institucionais, non hai turno de réplica, como sabe, nos rogos e preguntas. Na Galiña Azul estánse facendo distintas actuacións que teñen que ver co mantemento. Aquí, se cadra, podíamos recoller o debate do punto anterior a respecto tamén deste tipo de cuestións que asumen os consellos, que parece que se nos olvidan da parte das mocións á parte dos rogos, pero ainda así vanse facendo un traballo importante, sobre todo que ten por obxectivo atallar un problema de humidades que van sufrindo a Escola Infantil dende fai moitos anos. Recordará, supoño, eses problemas, recordará que o canalón da parte da traseira está podre absolutamente, é unha serie de problemas que hai. Tratamos de ilos atallando pouco a pouco, con atribucións pequenas e de custo reducido, que é a maneira na que podemos facelo. A respecto da falta de prazas, tamén se lle reclamou ao Consorcio atender esta circunstancia, incluso a Consellería competente outro tanto do mesmo. As propostas que se fan desde o Consorcio están orientadas a a botar balóns fora e a unha serie de propostas que teñen que ver con abordar que nós mesmos poñamos á súa disposición un espacio, que o habilitemos para que poida acoller ese servicio e que, ademais, sufragemos os gastos de persoal. Por tanto, a proposta ven sendo que o Consello de Rianxo promova unha escola infantil municipal, o cual é unha idea fantástica e que todos podemos subrayar, pero imposible de asumir neste momento, como supoño que saben, non? Está en estudo unha campaña de trampeo a respecto da velutina, creo que nunca houbo, en todo caso está en estudo que haxa, promover que se poñan trampas non só nos espacios públicos, senón tamén nos privados. Tense constancia desa falta de espello en Leiro, de feito está previsto que se repoña nos próximos días, dado que hai unha partida deles xa en camiño. A respecto da falta de mantemento do cuartel vello e de outras instalacións, incluso a propia Casa do Consello ten que ver coa falta de persoal no servicio de limpeza por circunstancias, sobre todo de saúde, e no que se pode recurrerse a empresas privadas para que asuman tamén esa labor. Pero insisto, no que se pode, dado que tamén a capacidade de gasto, non me canso de repetila, é limitado. Incluso neste mesmo Consello, nesta casa consistorial, viña habendo limpezas prácticamente diarias e a día de hoxe son únicamente semanais, tamén por ese mesmo motivo. Por tanto, trátase de priorizar
ou mellor dito, priorízase, por suposto, os espazos educativos ou espazos de concurrencia de moitas persoas ou de entidades que albergan moitas persoas, fundamentalmente rapaces, e dentro desas limitacións coas que estamos traballando. Está en fase de estudio esa municipalización do SAF. Non só había unha moción, senón que incluso había xa no pasado retención de crédito para facer ese estudo e ainda non está feito, ou que cabe a contratalo para que se faja. A respecto da instalación de Stolsifarm no Consello, unha vez que tivo lugar a declaración aludida por parte da Xunta de Galicia, os trámites que lle corresponden a este Consello é ir atendendo as solicitudes de licencia e demais. Creo recordar que esta mesma semana ou a anterior se fixo xa a solicitud para dispoñer de auga e outra serie de cuestións que teñen que ver ca obra, dentro dunha previsión feita pública pola propia empresa de empezar as obras no verán. Nos trataremos de cada un dos trámites que nos corresponde a facelos da maneira máis áxil posible, pero tampouco sin moito máis, non? Está tamén en fase de estudio ese proxecto alternativo do polígono do que se falaba, do que se dará conta a maior brevidade. Falábase do programa educativo do goberno, tamén dentro das limitacións trátase de manter certas cosas que había e incluso implementalas, pero dadas incluso podemos tratar de contestar por escrito dada a cantidade de cuestións que saían, non? Preguntábase tamén polo mercado municipal. Hai unha proposta de adxudicación de un dos postos, mellor dito, xa se adxudicou e fíxose a solicitud de unha serie de documentación correspondente para xa finalizar ese trámite, pero a adxudicación en sí xa está feita. A implantación do contenedor marrón vai lenta, como non podía ser de outra maneira, porque, como supoño que tamén sabe, dispoñemos dos contenedores marrón dende fai moitísimos meses, pero estaban acopiados en instalacións municipais, sin que se fixera ningún tipo de traballo para instalalos, nin siquiera campañas de concienciación, nin siquiera previsión de incremento dese gasto que supón a instalación do contenedor marrón, porque supón incrementar as rutas, incrementar o servicio de recollida, incrementar o gasto con Sogama. Esa previsión non estaba feita, ningunha campaña de sensibilización a respecto da implantación dese contenedor, ningunha previsión de como se iba a artellar ese servicio, nin nada deso, non? Por tanto, ese traballo é un traballo que asumiu este goberno e que está asumindo, co finalidade de ilo implantando a maior rapidez, desplazándose a implantación dese contenedor polo gasto que supón, por unha labor de compostaxe que tamén se está levando a cabo, repartindo composteiros individuais e repartindo tamén xa os caldeiros con outra serie de información para a posta en funcionamento dos composteiros comunitarios instalados en varios puntos do Consello, non? Comentábase unha situación a respecto dun oco na rúa en Fincheiro, do que lle darei traslado ao conselleiro de Obras, tamén a farola do Parque Empresarial, que non só se cambiará, senón que se vai desplazar. Xa foi abordada a situación coa empresa que leva o mantemento da zona para facilitar ali o tránsito de camións, supoño que se fará nos próximos días. Traslado tamén o que ten que ver coa marquesina de Sete Fojas. Abordaremos con Secretaría a cuestión esa do expediente pendiente. En relación ao Pexón, como sabe, foi remitido á Xunta, atenderon os requerimentos que se formularon. Estamos á espera de noticias nestas últimas semanas. Entendo que non houve moito avance ao respecto no que ten que ver co funcionamento da Administración Autonómica, pero en todo caso insistiremos para telo o antes posible. Os actos previstos, o ato previsto para o día de Rosalía de Castro foi un ato diseñado pola Consellería correspondente ao seu criterio e non hai moito máis que señalar. As vivendas sociais poñeránse en uso a gardo que ao largo desta legislatura, pero sinceramente tampouco non se pode concretar unha data, porque non é un caso semellante ao do contenedor marrón, non? Ter as vivendas sociais non significa que houbera moito máis andado. Como saben, as vivendas sociais carecen de mobiliario incluso, non hai mobiliario para poder ocupalas, incluso xa teñen problemas en algúns sitios de cristais rotos, os ascensores, o oco do ascensor está sen rematar, teñen problemas de humidade, etcétera. Está a disposición dos conselleiros da Corporación coñecer o estado das vivendas por dentro cando o consideren. Non só haberá que levar a cabo actuacións para dotalos de mobiliario e de instalacións, senón que xa
incluso sin ter uso, xa hai que acometer actuacións de reforma das vivendas por estes problemas de humidade, de cristais rotos e de outro tipo de cuestións que lles comento, e ademais hai que levar a cabo todo o trámite administrativo relativo a poñelas en uso. Por tanto, non lles podo falar dunha data, en todo caso, si un compromiso de tratar de que este en uso durante esta legislatura, pero o traballo pendente é elevado. Remitirase ese informe relativo aos gastos que teñen que ver coa enerxía eléctrica unha vez feita esa adhesión á FEM. En todo caso, a respecto dos argumentos que saían, xa se dixo na sesión plenaria, non ten sentido falar de que se vira ou hai unha viraxe dos servizos públicos cando as grandes empresas, cando a día de hoxe o contrato de suministro o temos con Naturgy. Entón, pasar de Naturgy a Iberdrola é unha viraxe total na política do Consello respecto da contratación con grandes empresas? Non o creo. Por tanto, non entendo desde o meu punto de vista falar neses términos, e máis, como xa se argumentou cando se trouxe a proposta, creo que os beneficios da proposta son enormes na situación na que estamos, na situación económica na que estamos. Saía a actuación que no seu día se fixo co UIDAE, e benvida sexa. A día de hoxe hai outras actuacións feitas para cambio outras previsións para cambio de luminaria, fundamentalmente ali onde non as hai. Incluso se prevé utilizar certas líneas de subvención que foron saindo tamén para ir dando pasos no respecto da eficiencia enerxética. O IDAE neste ano, ao inicio desta legislatura, sacou unha nova línea para financiar este tipo de cambios, pero non era unha línea de subvencións como a anterior, senón que era unha línea de préstamos. Entón, por ese cambio, directamente nos eliminaba a posibilidade de que poidéramos continuar con esa línea de crédito para facer o cambio. Se for unha línea de subvencións, poderíamos ter meditado, pero con ese cambio, pois xa non, e haberá que buscar outras líneas que nos permitan facer ese traballo, como, por exemplo, vimos aprobar no POS o cambio das luminarias do paseo marítimo, ou xa estaban aprobados nunha fase anterior. Hai líneas de subvencións na que acometer actuacións semellantes, pero a do IDAE, tal como está, cos cambios que se introduciron na convocatoria, non é posible, non? Estáse traballando nun borrador de orzamentos que se tratará de presentarlles. En todo caso, tamén cabe recordar, igual que se nos recorda o que nos facíamos na oposición, tamén cabe recordar o que se facía no goberno, que era traelos en outubro ou en novembro. Por tanto, trataremos de traelos á maior brevedade. Estáse traballando nesa proposta. Da mesmo xeito que se pregunta pola non licitación de obras, nos, evidentemente, a ninguén se lle escapa, somos os primeiros interesados en licitar as obras e que estean non só en execución, senón que os servizos estén en funcionamento á maior brevidade, pero ese traballo de licitación hai que acompañalo de outro traballo nos servizos técnicos que ten que ver coa propia tramitación ordinaria dos expedientes, que ten que ver co proceso de estabilización no que estamos en marcha, que ten que ver con unha serie de cuestións nos que se trata de encaixar tamén estas licitacións, e tamén nese sentido deben vostedes botar a vista atrás e recordar o que pasaba cando gobernaban a respecto deste tipo de cuestións. Tómase nota dos rojos e creo que non me deixo nada. Pasamos ao Partido Popular. Moitas gracias. Visto que non se nos fai moito caso, volvemos a reclamarlle. No mes de setembro xa foi avisado, tanto o Concello de Obras como aquí en pleno, que fallaba o alumbrado público en Isorna, no tramo dende a depuradora ata a ponte. Estamos xa ás portas de marzo e sigue igual. Mes tras mes estamos reclamando o mesmo, non se nos atende. Queríamos comentar o tema en Leiro, en frente ao bar Abeliña, hai un falso paso de peatóns. Ali, eso que se vai facer? Vaise a facer un paso de peatóns decente, borrar o que xa está, para que non dea pé a confusión ou accidentes que se poidan dar ali. Entonces, tomar medidas. Estános presentando queixas da empresa que está facendo a limpeza das liñas de alta tensión na zona de Isorna por desperfectos así das pistas e camiños. Depositan algún tipo de fianza estas empresas para que se faga cargo
dos custes que conleve os arranxos. Bueno, xa hai varias preguntas que xa están contestadas. Bueno, o tema dos orzamentos do 2024, recordarlle que, bueno, non deixe para a última hora, e a poder ser que o consulte así con nós un pouquiño antes. Nos veña o día previo á aprobación para que demos o visto bo. Instamos a colocación dun stop na pista que baixa dende Campo Maneiro e que enlaza ca carretera de paralela. Ali carece de señalización vertical, entón, bueno, polo visto, antes había ali un stop, e, bueno, xa leva tempo sin el. O tema da Casa dos Mestres, bueno, xa dixo aí máis ou menos que non estaba en situacións de licitarse, pero están ocupadas, porque ali parece que hai restos ali de, non sei se están, si son conscientes de que hai xente por ali deambulando ou ocupando. Entón, queria saber como está o tema ese. E a poder ser, hai que preservar os espazos públicos do Ayuntamento, hai que telos en bo estado. E, bueno, na medida posible, eso, rematar as obras que están pendentes e a ver se poden dispoñer destas casas canto antes. Solicitamos en meses previos un informe sobre a balaustrada do Campo de Arriba. Queríamos saber o estado no que estaba, porque sigue estando abaneando, sigue existindo ese risco de caída. Tamén solicitamos un informe dos parques do municipio. Queríamos saber o estado e despois sobre ese informe facer un plan de traballo. Ainda estamos, creo que se dá un plazo prudencial para ter ese informe, e, bueno, nós por lo menos este grupo non ten constancia de ningún informe ao respecto. O mismo cos pasos de peóns. Insistimos, é un risco o estado dos actuais pasos de peóns. Moitos sen sinalizar, falta de visibilidade. Aquí, reiteramos, aquí en Galicia chove, hai néboa, a visibilidade nos pasos de peóns é fundamental. Hai que ter ese estudio e facer un plan de actuación e reclamar, ya que ya xa que reclamar, que temos que ter esos pasos de peóns en condicións, e sobre todo en lugares críticos como pode ser entrada e salida de colexios e institutos, os pabellóns, en zonas de tránsito. Eso hai no que ter ben, e non quixéramos que pasara nada. Tamén o tema dos contenedores de basura da Ribeira. Sei que se moveron temporalmente. Comentárase aquí en pleno que iba a haber un estudio, un plan de cambio de urbanización da zona da Ribeira. Como está ese plan ou ese estudio? Quixera facer mención aquí ao tema da fonte do auditorio e a fonte aquí debaixo da Rianxeira. O día da votación aquelo daba pena. Toda a xente indo a votar e aquela fonte estaba seca e chea de basura, e a día de hoxe sigue igual. Eu penso que é menester que os parques que teñan un mínimo de cuidados. E se está inoperativo por algún motivo, quixéramos saber o porqué e o estado no que se atopa, porque realmente eso dá noxo, non está no que está. A mí non me gusta que este así, e por eso lo digo. E despois tamén, reiterar, despois do inverno, ven agora aí o verán, as pistas na zona de Palleira, por aí, entre a carretera de Diputación, as beiras rúas, hai restos de ramas, así cos temporales, bueno, eso, pois instar a Diputación, solicitar, se tendes algunha conversa así con eles, pois eso, que vayan saneando esas zonas. Nada, moitas gracias. Ben, moitas grazas, dase traslado deste último Diputación respecto do estado das fontes, particularmente as mencionadas. Tampouco a nós nos gusta o estado, non cabe dúda,
particularmente a que está non só a fonte, senón todo a canle que está a carón do auditorio. Fundamentalmente a fonte non está en funcionamento porque a canle perde auga, por tanto anula o circuito de ida e volta, entón estaríamos perdendo auga de maneira continua, por eso non está en uso, ou non estar en uso se cadra atrae máis porquería, ou o acúmulo de porquería chama máis a atención, non? As valoracións feitas a respecto da mellora ou de sufragar ese problema que ten, incluso introducir outro tipo de melloras que tamén serían parellas a esa actuación, realmente son elevadas esas valoracións, trataremos de buscarlle encaixe, pero o que non estea en uso fundamentalmente ten que ver con esa pérdida de auga detectada na canle que nos anima tamén un pouco por non tirar a auga a non a ter en uso ou tratar de arranxala antes de poñerla en funcionamento, non? Trasladolle esa solicitude de informe ao conselleiro para, sobre todo, en caso de que estean xa a nosa disposición trasladarlos. Constame en todo caso que o dos parques sí que xa se nos entregou, entón supoño que ao largo da semana vindeira se lles poderá remitir. Volví a sair a casa dos mestres vinculado con outra cuestión, prefería non entrar públicamente demasiado nesta cuestión, podemos abordar noutro momento. En todo caso, hai unha situación que supoño que todos conocemos, unha situación que se está abordando dentro dos servicios sociais, ademais con asistencia externa específica para abordar a situación. Direilles, ademais, que está dando bons resultados, pero, insisto, podemos abordar en privado, que seguro que é máis oportuno, non? Mirarei a cuestión esta relativa á empresa que está limpando para poñerme en contacto con eles e ver os problemas que pode haber. Nós non podemos solicitar esa fianza previa, nós non temos ordenanza en vigor que nos permita facer iso. No seu día aprobouse inicialmente unha ordenanza que nunca se aprobou definitivamente, por tanto, o que prevía esa ordenanza, que era esas fianzas, non se poden solicitar. En todo caso, as empresas deste tipo teñen seguros de responsabilidade civil para atender calquer tipo de desperfecto. Tamén os veciños que lles causen desperfecto que o poñan conocemento noso, ou se non queren facelo da propia empresa, pero en todo caso que non deixen pasar ningún tipo de reclamación, non? A problemática con isto do paso de peatóns na Veliña é unha problemática detectada pola propia Deputación. Incluso a Deputación nos notificou que pretendía, cando apareceu, iniciar algún tipo de investigación para tamén impoñer as sancións que corresponderan, etcétera. Pero, en todo caso, corresponde eliminalo e constame que así o farán. O que non farán, ou o que non prevén facer, é poñer un paso de peatóns correcto no sitio dese, por cuestións de visibilidade que aluden e que veñen aludindo xa dende fai moito tempo, non? Conocemos o problema da falta de alumeado no tramo indicado, entón, tamén se volverá a recordar para que se repoñe. E creo que está todo. Tomamos nota dese stop en Campo Maneira, de outros rojos preguntas que foron saindo. Partido Socialista. Gracias, señor alcalde. Comezamos polas preguntas. Recentemente vimos publicacións nas redes sociais sobre os traballos que están facendo en camiños de pé ou camiños de carro. A nosa pregunta é cal é a prioridade para este goberno para poder informar aos veciños e as veciñas sobre o proceso de solicitude que deben facer para poder acometer este tipo de obras, e sabendo ademais que hai solicitudes de mellora de pistas secundarias, pistas principais, e que non se están atendendo. Sendo un aspecto sensible xa abordado moitas veces, cal foi a resposta do conselleiro á súa pregunta sobre o consultorio de Taragoña e cal é o posicionamento municipal ao respecto? Ainda que xa se comentou con anterioridade, cal é o estado actual do Pexón?
cal é a situación da non resolución das incidencias que se están dando na luz do paseo da Ribeira, quedando moitas veces a oscuras. Cando se lle vai dar solución ás baldosas da Plaza da Martela, na calle Roxerios, xa que creo que son múltiples as queixas dos veciños, a parte da incomodidade que supón a área comercial, de que non pode haber tránsito peonil por esa zona. É posible que nos informedes como vai a concurrir a subvención do Fondo de Cooperación Local, en que sentido vai a inversión sobre esa subvención? A pregunta é, xa que vimos recentemente que se iba a renovar os sistemas de almacenamento respecto a contenedores verdes, fundamentalmente, que fan unha valoración sobre os contenedores soterrados que hai na Ribeira, porque supón un risco, e cando se vai a facer ese cambio provisional que se advertía en setembro. Si teñen algunha proposta ou si realmente se van a quedar aí de forma permanente, pois comuniquenlle aos veciños. A seguinte pregunta é se xa se fixeron actuacións nos peches perimetrais dos colexios de Asados e de Taragoña, por que non se acomete unha obra semellante ou similar no colexio de Rianxo e que solventaría unha parte importante que sería o acceso a un espacio que usa o Concello, como son as pistas polideportivas. Que está a facer o Goberno Municipal para habilitar as subvencións de axuda á compra de pastores para combater as accións do xabaril? Solicitou o Concello a axuda do Instituto do Estudo do Territorio na liña 2 referida a fontes e lavadoiros? Con respecto aos rogos, os veciños dos Loureiros nos reclaman unha e outra vez e que se faga algún tipo de actuación sobre a canalización de agua. Insistimos que entre estes días de choiva se intensifica esas propostas e esas queixas, e exactamente na carretera de Tanxil fan a mesma alusión para que se faga algunha visita, para que se vexa realmente o estado da carretera de Tanxil na parte correspondente a Pedravixía e a parte a Palle de Abaixo, sobre o estado da mesma, e que se fagan as actuacións que lle correspondan. Instamos que faga unha campaña de comunicación intensa e permanente ou duradeira no tempo para que os veciños usen os canais de comunicacións oficiais, porque o que nos trasladan é que todas as queixas que se están dando na rede que vos propoñedes de WhatsApps non teñen resposta, ou simplemente se dá unha resposta que non corresponde ca realidade, co cual eu creo que temos que ser corresponsables cos veciños e instalos a que usen os canais oficiais e que rexistren as súas propostas para que realmente teñan constancia do que se lle está resolvendo. Colocación dos espellos, creo que é unha parte importante sobre o que vostedes están transmitindo. Xa o dixemos moitas veces, fagan un percorrido polo Concello e habiliten os que xa están postos. Máis concretamente, en frente á escola de Outeiro, da Unitaria, hai un espello camuflado. Fagan tamén unha campaña informativa de que as entidades ou empresas ou particulares poden solicitar a colocación dun espello e non ten por que revertir nas arcas municipais. Rogamos que se faga a limpeza da beirarrúa de Taragoña no tramo que vai dende o semáforo ata a gasoliñeira. Son moitos os veciños que teñen que cruzar a carretera xa de forma arriesgada para botar a basura no lado contrario. Se eso lle sumamos que a acera está chea de barro con erva, pois o que prefiren é meter a basura no seu coche e desplazarse a outro contenedor. Outro robo. De que xa comentamos con anterioridade sobre a moción da que falábamos da inclusión, necesitamos que, de novo, nun evento organizado polo Concello, cando xa o dixemos no Nadal e con tempo suficiente como para poder facer algún tipo de actuación, o Entroido tuera algún espacio dedicado a xente que necesita outro tipo de actividades. E, sobre todo que faga unha valoración do sistema de xestión que están levando a cabo.
que está moi ben facer a participación das asociacións, pero derivar toda a responsabilidade dela ou facelas participar a un así ou outros non en base a un criterio, pois xenera malestar nas asociacións culturais de Rianxo. Por iso o que rogamos é que haxa un programa anual no que participen, no que se involucren de forma real as asociacións, pero quen realmente vele por as actividades sea o Concello. Que se fagan actuacións de forma inmediata tanto no pabellón de Rianxo como no pabellón de Taragoña, así como no Centro Cultural. Nos tres espacios tuvemos a oportunidade no POS de facer inversión nas tres instalacións, porque nas tres entra agua. Son tres espacios de gran uso e nas tres están que non se poden usar. O Centro Cultural a día de hoxe está sin uso na súa planta superior. O pabellón de Rianxo entra agua cada vez que chove, e no pabellón de Taragoña, aparte de todas as incomodidades que hai por a estructura da propia obra, tamén está entrando agua e iso dificulta a acción dos rapaces do colegio e tamén dos clubes deportivos que fan ali a súa actividade. Rogamos que se fagan os investimentos necesarios na gardería de forma integral, que haxe unha rehabilitación integral. Xo dixemos cando se propuxo as obras do POS, e entendemos que ten que primar a seguridade antes que outro tipo de actuacións. Sabemos que non é competencia municipal, pero eu creo que a premura en resolver todos os defectos estruturales do edificio, sin entrar en consideración de si competía antes ou competía outra administración, eu creo que o Concello ten que antepoñer a seguridade ou facer todo o posible para que a quen lle corresponda o faga no menor tempo posible. Outro rogo é que vendo o funcionamento dos plenos e que nos estamos alargando e estendendo de forma excesiva en determinadas situacións, se poña, ou se por menos se crea unha comisión para debatir o regulamento orgánico do pleno. E xa por último, dixémoslo tamén antes cando se fixeron a exposición das mocións sobre o 8M, encantados de que teña unha duración semanal. Creo que é un valor a destacar. Nos propoñemos que haxa unha planificación anual con accións puntuais para que realmente teña ese calado social que se requiere nesas datas, e que haxa foros de debate, que nos parece interesante a proposta audiovisual que propoñen. Nos parece moi interesante, pero tamén sería enriquecedor que houbera foros de debate posterior para que realmente tuera ese calado na xente que acuda a velos. E, sobre todo, que haxa actividades que reivindiquen o empoderamento da muller. Non nos parece un eslogan, creemos que adecuado para esa data, e entendemos que tiña que haber actividades que realmente reivindiquen o empoderamento da muller máis alá da súa saúde. De todas formas, agradecemos que se fagan actividades ao longo de toda a semana, e creo que non hai máis, por nosa parte, máis rogos. Moitas gracias. Moi ben, moitas grazas. Bueno, tomase nota dos rojos. Comentar brevemente en algún deles. Xo dixen antes, tamén teño que repetilo. Non podemos facer esa distinción entre cando abordamos as mocións ter claras as competencias e nos rojos non telo tan claro, non? Hai actuacións que lle corresponden a quen lle corresponde e hai que reivindicar, e outra cousa é que nós, por deixadez de quen lle corresponde, as asumamos, pero non podemos dar eso por normal, dicir unha cousa antes e depois asumir eso. En todo caso, efectivamente, todo o mundo a vista está, o problema da escola infantil, e a vista está que necesita esa rehabilitación integral, e efectivamente, haberá que tratar de abordalo con ese diálogo necesario en algunha línea de axudas que nos permita facer esa actuación. Igual, seguramente, que esas actuacións tamén importantes en algunhas das infraestructuras que se mencionaban, en as que tamén teñen problemas de illamentos, nas que directamente chove dentro. A respecto tamén do que ten que ver con ese reclamarlle quen corresponde que actúe, tamén ten que ver a rúa de Taragoña. Nós así o fixemos tamén, se puxo en conocemento da Xunta de Galicia, que é o titular da estrada, o estado da mesma, e máis, pero non ten que dar pé a xustificar unha actuación, non? Pero de feito o ano pasado
no verán estaba nun estado tamén verdadeiramente malo e acabou o Consello facendo unha actuación de limpeza. Pero eso non pode acabar aceptándose como normal e dar pé a olvidar que hai que reclamarlle a quen corresponde que atenda os problemas, xa non só de vegetación, incluso de, efectivamente, de lama, de auga, etc., e outra serie de problemáticas que hai na sera, non? Comento brevemente tamén a respecto da problemática que hai na zona de Tanxil e Loureiros, nos Loureiros en particular, cando chove moito, corre moita auga pola rúa abaixo. É difícil atallar o problema porque en toda esa rúa non hai línea de pluviais, por tanto, ainda que instaláramos algún tipo de sistema de recollida de auga, non poderíamos evacuar, porque únicamente hai rede de saneamento nesa rúa, por tanto, o que corresponde é unha actuación de maior índole que permita instalar unha rede de canalización de pluviais e a partir de aí instalar algún tipo de reixas ou de sistema de recollida das augas, en tanto que falta esa rede. Bueno, é difícil imaginar algún tipo de sistema en tanto que non hai para onde evacuar. En todo caso, bueno, xa foron moitas as visitas á zona cando chove, evaluando distintas opcións, tratarase de ir afrontando a situación, non? Tamén se comentaba o tema dos peches perimetrais do colexio, poderíamolo vincular ao que veño de dicir, pero tamén se fixeron certas actuacións moi puntuais para corrixir algún, directamente ocos que había no peche. Trataremos de propoñerlles algún tipo de actuación en breves para facer algunha modificación maior. Xa se solicitaron distintas valoracións para facer ese cambio de peche. Os importes que se expoñen son elevados, pero tratarase de buscar algún tipo de encaixe e propoñerlo, non? Igual que tamén se está valorando, sería tamén en distintas ocasións o tema dos colectores, non só os que se facían referencias, non só os colectores soterrados, non só os colectores marróns, senón todo o sistema de recollida do lixo está en fase de estudo e de evaluación para dar os pasos cara a esa licitación necesaria do servicio e aí, ou vinculado a eso, incluso evaluar algún tipo de, evaluar o sistema de recollida que máis nos poida interesar, que pode ser o que hai, pode ser outro, pode ser con un tipo de colectores semellantes ao que hai, pode ser con outro. Eses tipo de cuestións son as que no momento, unha vez que poidamos expoñelas todas, haberá que abordar e a partir de aí tamén dependerá o servicio ou o sistema de recollida e a partir de aí haberá tamén unhas ou outras tarifas e a partir de aí, unha serie de cuestións que hai que ir abordando e non de maneira puntual, non? Creo que coincidimos, polo que sei, a respecto da concurrencia á liña de axudas do Fondo de Cooperación. O Fondo de Cooperación, habitualmente, era bastante flexible a respecto do en que se destinar eses investimentos. Este ano, eu creo que é a primeira vez que se introducen cuestións, que se prima destinar o Fondo de Cooperación a instalacións deportivas, e ademais introdúcense cuestións que teñen que ver con eficiencia enerxética e demais, non? Entón, dada eses criterios, o que se pensou, o que calquera dos que estamos aquí nos poden mirar a cabeza, son efectivamente os cambiar a uns sistemas máis eficientes aos sistemas de iluminación de calquera dos campos de fútbol, cambiar os sistemas de calefacción ou de aquecemento de auga de calquera dos campos de fútbol ou incluso do pabellón de Tarajoña, etc. A iso é o que destinaremos, ou para iso solicitaremos a subvención. Solicitáronse xa tamén distintas valoracións. O importe máximo do que dispoñemos subvencionado son 60.000 euros, entón, buscarase tamén que as valoracións que se nos dean atallar aquela situación que encaixe dentro dese importe. E seguro que deixamos outras sin facer, que tamén tería o mesmo sentido incluir, non cabe dúda, pero, nese ámbito será no que se solicite esa subvención, non? Falábase das beirarrúas da Martela, somos conocedores, supoño que como todos, do seu estado. Eu sinto, e non me gusta tampouco, nin pretende ser unha excusa a cuestión da disponibilidade de recursos, pero
é importante tamén telo presente para as demandas que se fan, non desde a veciñanza, senón desde os grupos, non? Aí o que pide a urbanización é prácticamente un cambio das beirarrúas en todo o complexo, porque todas están en moi mal estado, particularmente no frente do centro de saúde, que por probablemente subir os coches á beirarrúa, etcétera, son as que peor están e as que antes hai que atallar tamén. En función da disposición de fondos iremos atallando cada un dos zonas máis afectadas nas que están máis rotas as baldosas ou nas que directamente faltan as baldosas, non? Está habendo problemas de respecto a iluminación en distintos puntos, ali antes 6 horas, ali en outros, hai Paseo da Ribeira, preténdese ser dilixentes na corrección dos mismos, trasladándolle as incidencias as empresas encargadas de solventalos, pero, en todo caso, reafirmamos esa necesidade, non? Volví a sair o pexón, teño que volver a dicir, por tanto, o mesmo, atenderonse aos requirimentos feitos pola Xunta, estamos á espera de que se nos notifiquen avances ou se cadran novos requirimentos, agardo que avances, e que axiña podamos telo en vigor. Saía tamén o consultorio de Tarajoña, alégrame saber que o Conselleiro de Sanidade comparte a necesidade de reabrir ese consultorio, ou mellor dito, comparte a vontade de non pechar ningún consultorio, ningún centro de saúde, eso foi o que se nos transmitiu, e que, por tanto, iba a estudar a posibilidade de, que iba a ver a posibilidade o estado no que estaba a reapertura do mesmo e a que persoal podría acoller ese centro de saúde ou ese consultorio, mellor dito, non? Cabe enjadir que, ademais, o consultorio non só necesita persoal, senón que tamén necesita unha serie de actuacións importantes que tamén teñen que ver con humedades importantes no inmoble, etcétera, que tamén haberá que atallar para que estea en disposición de ser usado, non? E respecto das actuacións en camiños de titularidade municipal e a da solicitude das actuacións dos mesmos, pouco lles podo dicir. As solicitudes son moitas, como se poden imaginar, e os criterios de actuación veñen determinados, en primer lugar, pola disposición de fondos, en segundo lugar, trátase de atender aqueles camiños que den a través dos cales se da a núcleos ou a vivendas, e a partir de aí iremos calendarizando actuacións en distintos camiños. Estáse facendo con traballo, prevese que na próxima semana, se ve unha semana boa, se fajan tamén traballos de pavimentación en outros que xa foron preparados a tal fin, e así pouquiño a pouco trataremos de ir facendo practicables moitos dos viales do Consello, que sinceramente a día de hoxe non o están, non? E creo que está todo. Por tanto, damos por concluída a sesión plenaria.